son en cada encontro. Eu son celtista, celeste ata o fondo. Levo este escudo ata o infinito. Pase o que pase, sempre estarei contigo. Con a fauteza seguimos pelexando. O meu orgullo sempre estará animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Celta, celta nada máis, seguimos alentando. E os meus celta verás, juntos imos sumándose. Tanto canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. De pronto canto, isto vai comezando. Berra ben forte, que se escoite ben alto. Todo é distinto, cando entro no estadio. Eu veño a verte, será porque te amo. Con a fauteza, seguimos pelexando. O meu orgullo sempre estará animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Celta, celta nada máis, seguimos alentando. E os meus celta verás, juntos imos sumándose. Tanto canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Vénganos xuntos, paixón en cada encontro. Eu son celtista, celeste ata o fondo. Levo este escudo ata o infinito. Pase o que pase, sempre estarei contigo. Con a fauteza seguimos pelexando. O meu orgullo sempre estará animando. A tradición é estar aquí berrando. Con corazón vou, será porque te amo. Celta, celta nada máis, seguimos alentando. E os meus celta verás, juntos imos sumándose. Tanto canto por ti, un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Un sentimento celeste que nace, que crece dentro e fora de mí. Qué semana, qué semana, qué semana, Virgen del Carmen. Buenas noches, amigos y amigas. Buenas noches a todos. En una noche de jueves interesante. Ya podían ser así todas las noches de jueves. Habrá quien disfrute más las noches de jueves, no lo niego, pero desde luego, con lo que hemos vivido ayer en Balaídos, un absoluto recital del Celta, hay que dar gracias por estar donde estamos, por seguramente disfrutar como disfrutaremos de aquí al final y por ver que el equipo del que seguramente más nos veamos representados en los últimos años funciona como hemos visto. Tocaremos algo del tema del Barça, que no pudimos estar aquí por motivos de fuerza mayor. Y por supuesto, hablaremos de un Celta Villarreal marcado por la expulsión de Eric Bailly al principio, no tan al principio, pero he de decir que antes de la expulsión lo del Celta fue una cosa de época. Ha ido mejorando el Celta con el paso de las jornadas. Yo creo que la gestión de Giraldez para que hasta el último muñeco se sienta involucrado en esto hace que Carlos Domínguez la líe una vez pero no la líe dos. O que Joel Lago pues
se coma a Lewandowski y a Tierno Barry en 4 días de la forma que lo hizo. Por lo tanto, amigos, yo creo que este año sí. Creo que este año sí. Sinceramente, ya sabéis que a mí se me calienta mucho la boca todos los días al principio de la temporada, pero ahora tiene que ser. Tiene que serlo. Bueno, hablaremos de muchas cosas hoy, ¿eh? Hablaremos de muchas cosas. Si queréis incluso, hablamos de esto. ¿Qué me decís de esto? A ver. A ver un momento, ¿qué me decís de esto? Porque no he oído a nadie decir nada de esto. A nadie se le ha ocurrido decir nada de esto, ¿no? A nadie se le ha ocurrido. En la semana, Juan Carballo, enhorabuena por el ascenso. Mira, este de aquí es Juan Carballo. Ahí está Juan Carballo. El Juan Carballo malo en este caso. Juan Carballo bueno es el que tenemos aquí en el chat. Con la vuelta del ourensano favorito. Sí, señores. Ahí está. Ahí está. Vuelta a la titularidad de Hugo Álvarez. Ascenso de la Unión Deportiva Ourense. Y victoria más que contundente del Celta. En lo que yo creo que ya podemos considerar el mejor partido posiblemente del Celta en la temporada. Fue un baño. Un baño. Que si caen 4 o 5 no pasa nada. No pasa absolutamente nada. Qué baño, qué manera de jugar, de aguantar el balón. Bueno. Y diréis vosotros, ¿bueno qué? ¿Bueno qué? Pues bueno, lo siguiente, amigos. Que no es poca cosa, precisamente. Bueno. El Celta, a falta de 5 jornadas, tiene 46 puntos y está séptimo clasificado. Osasuna, cuidado, Ahí están los tíos. Pero bueno, esperemos que con calma. Va perdiendo el Rayo. Empata el Betis. Y gana el Atlético. Supongo que es Atlético Rayo y Betis Pucela empate. Sí, hombre. Vamos mi Pucela. Vamos mi Chucky. Qué barbaridad. Ah, claro. Tiene todo el sentido del mundo. Vamos, Aidú. Que nos vamos. Amigos, casi estamos. Estamos aquí muy tranquilos hasta hora de la noche, pero yo creo que no está la cosa como para estar tan tranquilos. Nos falta algo de salsa, ¿eh? Nos faltan nuestros queridos tertulianos, con los que, por cierto, hemos estado. Por supuesto. ¿Qué me decís de esto? A ver. Porque de esto tampoco nadie ha dicho nada. Espectacular. Los cuatro peores tertulianos de este canal, siempre por debajo del señor Antón. Ahí estamos. Don Mario Seijas, Don Alex y Doña Alison. Yo sí he dicho. Dinky sí ha dicho. Ahí está el tío, Ahora. Madialevo se ha suscrito con una suscripción durante 14 meses. Diré más, amigos. Diré más. Gracias, Madialevo, por supuesto. Diré más. Este fin de semana, que me corrija si me equivoco porque creo que nunca nos habíamos visto cara a cara, conocí a Madialevo en Agrela. ¿Qué os parece? Conocí a Madialevo en Agrela, Sí, señor, ahí estaba el tío. Para los momentos importantes. Desde Vilagarcía para el mundo. Conocí a Madialevo en persona. Y, por si fue, en un bar para 20 personas éramos 60. Ahí estábamos. Y por si fuera poco, eso fue el domingo. Bueno, pues ayer, miércoles, conocí por primera vez a Rouchi y a Rick Pepinillo. Historia de internet. Rouchi y Rick Pepinillo, 2 personas indispensables en la historia de este canal. Qué barbaridad. Pues ahí estuvimos con Mario Seijas, con Alex, con Rick Pepinillo.
con Badialevo previamente en un partido que también salió bastante bien. Pero lo de ayer, amigos, lo de ayer del Celta, cine lo del Celta. Relander ya nos dice el calendario próximo que le queda al Celta. Bueno, hablaremos de eso, hablaremos de muchas cosas más. Hablaremos de por qué el Celta es el mejor equipo de la historia del fútbol. O así lo demostró. Mientras Beretiño nos pide por favor que miremos los tiros del Pucela. 5 tiros a puerta el Pucela. Aparte creo que esta jornada podían descender matemáticamente. Amarran a primera división como piollo pelo. Están ahora mismo. Se salvan. Se salvan sin coñas. Se salvan fácil. Oye, un empate del... Buah. Nos quedamos a 6 puntos. 6 puntos de Champions. Betis estaba pidiendo ahora hasta descanso. Lo que es el fútbol. Se van a poner a competir ahora esta gente. Qué barbaridad. Bueno, amigos, mira, el Rayo sigue palmando. Osasuna. Ah, bueno. Roja Luque Bacchio. El Sevilla ya queda completamente vendido. Como completamente no vendido, sino regalado, queda Alfo. Esto es así. Y se mete Osasuna en la pelea. Pues cuidado con la broma de Osasuna. 3 victorias seguidas. Vamos a tener que mirar también el calendario de Osasuna, que lo dimos por completamente irrelevante. Villarreal, Betis, Atlético, Español a la vez. Todos tienen algo que decir, ¿eh? Menos el Atlético, que igual ya no se juega gran cosa. Todos tienen algo que decir aquí, ¿eh? Mucho enfrentamiento directo. Bueno, vamos a salir beneficiados de este Osasuna, yo creo. Igual nos pasa, esperemos que no. Pero aquí Villarreal y Betis... No lo sé, amigos, no lo sé. No sé qué deciros ya. No sé qué deciros porque estoy ya en otra historia. Ganó el Celta. No es poca cosa, ¿eh? No es poca cosa. Goles de Fer López, goles de Borja Iglesias y goles de Iago Aspas, que jugó un partido, amigos. Yo, decidme lo que queráis. Que no corre, que no presiona, que no le da, que no sé cuánto. Llega y ya le pega desde el medio del campo. Bueno, espectacular. Es que los partidos esos que se ponen ahí, que no hay que ir al barro, que no hay que hacer presión alta, que está sobando el balón en 3/4 todo el partido. Iago Aspas es una cosa... Es una cosa fantástica. Si Iago mete esa, cae el estadio. Si Iago mete esa, tiro me vais en plancha. Bueno. Tenemos a Mario Seijas ya más que preparado. No todavía al señor Alex. Vamos a decirle algo. Pues ahí estuvimos. Y diré más. Estuvimos con toda la tropa. Toda la tropa. Véase, la familia de Alex, que no son pocos, son 5. ¿Y os podéis creer que las hijas de Alex se saben la alineación? No, la alineación no, perdón. La plantilla del Celta del 97. ¿Vosotros cómo se traga eso con una niña que ni siquiera es gallega como tal? De 9 años, recién cumplidos. Espero que la felicitaréis en los comentarios. Se sepa la alineación del Celta del 97, que no había nacido ni yo. ¿Cómo están las cabezas, amigos? ¿Cómo están las cabezas? Vamos a hacer una cosa. Vamos a ir entrando al directo. Porque Alex tiene quehaceres familiares rápidamente. Y le preguntamos a a Mario Seijas por sabe Dios qué. ¿Por qué tal? No está mal, ¿no? Preguntar a la gente cómo está y tal. Uy, yo el lago, amigos, yo el lago. A ver. ¿Aló? ¿Hola? ¿Aló? Momento, a ver. Non saludes que as ovellas ainda non te escoitan.
Ah, pues aí está. Aí está. A ver un momento. Actualizamos o Discord. Ajá, pero falto eu. Aí estou. Ben, Ahora moito sí, ben. en riguroso directo. Don Mario Seijas, Aí está o tío. Aí está o tío, sí señor, sí señor. Deu a cara, Eu non contaba con el, pero deu a cara. Apareceu ali o primeiro, xa foi comer a Vigo, esperando. Recibiume cun ginebra con xeo. E despois... Xa daba a hora. Xa daba a hora. Xa se Sí, sí, podía. sí, un digestivo, Xa non claro. era tan digestivo despois de comer, un Sí, digestivo sí. aí. No, fixeche digestión de carallo. Fixeche digestión da cena incluso antes de tomar. Qué barbaridad, qué Ai, barbaridad. que bonito o día de onte, o sea, chego a Vigo, día espléndido de sol, Boh, maravilloso. solazo. A cidade parecíame cada vez máis bonita, o sea, a medida que iba andando e todo. Comín tranquilamente ben, comín un codillo bastante rico, estaba moi rico todo e tal. E despois, claro, pues, chegaron os cacharriños e tal, un pouco de bla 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 aquí cos meus compañeros, porque o tema de atoparte e falar con xente que aprecia sempre é positivo, e gaña o Celta, o sea, No, gaña o inmellorable, Celta no. inmellorable, Gaña o Celta no, Mario. inmellorable. O No, Celta... aplasta o Celta. O Celta dá un maior recital posiblemente de todo o ano. E que temos que falar deso, Qué barbaridad, qué barbaridad. Estábamos ali co pipero de Mr. Celta, que vai arriba de todo de animación para animar o menos posible. Eh, víase É mellor o verdade, é partido. verdade. Víase Que, mellor o que partido. estivemos con Mr. C. Un saúdo a Diego e un saúdo a Edu Burga, que me mandou cando Hostia, estaba Edu con Diego, Burga. mandoume saludos, o grandísimo Edu O Burga. gran Edu Un Burga, saúdo ben grande. O gran Edu Burga. Qué bo tío, Sí, señor. Pois aí estuvemos porque o partido merecía, a data prestábase, e foi un mércores dos que dan gusto, de verdad, porque A data prestábase, pero a porque data si, prestábase. si todo o mundo traballaba, joder. Bueno, pues, Eu puiden, porque, bueno, por o que eso. oye, ven a Pero bueno, camiseta, Ven a ver, podes te así, por... Ajá. sí, sí. Así para non mover a cámara e andar de tal. Muy bien, sí señor. ¿Qué vos parece? Aquí quiero pedir contrastar, o sea, que o chat contraste conmigo. Eu pedín esa camiseta a Río 1923 hai 21 días. 21 días. Non sei se está fabricada sequera esa camiseta. A vos pasa algo así? Ou que pasa con esas camisetas? Porque non entendo. Non entendo. Xa bicho, eu xa levo unha semana con ela. É que isto é unha cousa increíble. 85 ñapos gastei na puñetera camiseta. Que barbaridade. Bueno, en fin. Bueno, eu Máis ou menos tamén. Chegoute antes, pagaches o envío express. Un dineral. Un dineral. pero criminal, o sea. Sí, señor. Sí, señor. Oye, ben bonita. E moitas, hai moitas en Balaídos, macho. A xente gustoulle. Como pa non. Como pa non. Bueno, Foi eu penso que foi unha boa estrategia de marketing. Sí, A xente está ahora mismo con un pouco de fiebre de camisetas, de edicións especiais, de cousas do Celta. E deron no clavo, porque as primeiras acabáronse rápido e estas xa ves, que hai moitísima xente que o comprou. Estou dicindo por aquí Madia Levo que claro, a U de Ourense fixo un pouco acopiado, bueno, a U de Ourense non, Turini neste caso, fixo acopiada un pouco o Celta cunha camisola de adestramento con todos os concellos da provincia de Ourense. Bueno, ben. Está ben a camiseta, pero un pouco copiada, sí, a verdade que un pouco copiada. En fin, que a xente vai a mercar ou que compra a camisola ou que directamente se suscriba aquí e xa nos miramos de comprar algo. Porque non é por nada, estamos un xoves, sabe Dios hasta que hora vamos a estar aquí. Esperemos que non moi tarde, porque eu levo toda a mañá indo a traballar ás 7 da mañá. Hoxe dormín unha siesta de crimen. E como teño poucas cousas que facer, porque ascendeu o meu equipo
o meu outro equipo e non teño vídeos que montar, pois nada, dedícome a dormir toda a tarde porque morro de sono. Entonces aquí estamos. A pregunta é, vamos a falar algo do partido anterior do Barça, no? Solo do Villarreal? Podemos falar algo do partido do Barça ahora mismo, entre que chega Alex. A min é que, quero dicir, quero sentar precedentes porque, quero dicir, o xogo do Celta que se xogase tamén contra o Villarreal non é casualidade porque creo que contra o Barça se fixe un partido moi ben feito, que Claudio plantexou o partido dunha maneira espectacular, moi intelixente, sacando a Borja, sempre facían o mesmo movimento, o sea, quer dicir, o pase rápido a Borja na situación que fose para que Borja xa de primeiros ou en canto puidese, sobre todo atacar pola banda dereita do Celta, que era onde o Barça máis sufría co canteirán que teñen, xa non me acordo, Gerard, non sei, Gerard Martín. Gerard Martín, creo que era, sí. Pero moi ben Borja Carreira. Entre outras cousas. Entre outras cousas. Sí, no, pero quero dicir que moi ben ha intentado aproveitar os espacios e o Celta deu un recital de como atacarlle os espacios ao Barça. O problema pois xa foi o que dixo Claudio. Para min o problema foi a xestión de digamos de balón en canto ibas con 2 goles por diante, porque creo que como mínimo teríamos que haber sacado un empate. Sí. E despois eu creo que aquí hai que claramente falar de arbitraxe, porque para min por exemplo o sea, dio o reglamento, non o digo eu, cando Rafinha, o sea, Yago está sí, xogando co balón, que o árbitro xa pitou e todo iso, pero cando lle fai o caño ali a Rafinha agrede a ese xogador quero dicir, non é porque lle toque máis ou menos, di o reglamento que se tú vas a tocar a cara dun rival, a menos que sexa algo insignificante, quero dicir, algo como algo así, unha caricia, un non sei que alguén se tire, en plan, Rafinha claramente empurra na cara e lle dá na cara a Yago co intencións de agredir, polo tanto, roja directa que se salta. E despois outra, que eu non sei, pero calquer persoa que fixera deporte, se ti vas en carreira a gran velocidade e te agarran un pouquiño, tú obviamente desvíaste, o sea, o centro de gravidade ao ir tan rápido e ir tan preciso, o sea, é fácil que te poidas desviar ou que poidas perder a dirección na que vas, e desde logo que para min é falta, como é último home, como é unha ocasión manifesta de gol, pois vermella directa. Entonces eu creo que hai esas cousas de arbitraxes que tú xa vas ali sabendo o conto. E despois, que quero dicir, o penalti, si te pos rigurosamente a analizalo, si é penalti, pero todos sabemos que si ese penalti é na outra área, non o houvese pitado. Entón, pois bueno, o do Barça tampouco, quero dicir, pero a mí tampouco me vale o do arbitraxe. O sea, foi unha realmente bueno, foi a mítica celtada de ser un pouco pardillos, bueno, non sei. Non creo que lle quite mérito. Seguimos a falar, pero quero dicir, seguimos a falar que estamos con os rapaces de 21 anos, estamos en puestos europeos, ganando o Villarreal como lle ganamos, fixemos un gran partido contra o Barça. Eu penso que nos podemos permitir que esta xente cometa eses erros ahora, sí, hombre, porque eu penso que vista daqui a 2-3 anos vamos a ter un Celta, eu penso e espero que non pensamos neso, non pensamos neso. Claro, quero dicir, é que vamos ter Celta para rato, se Dios quere. Isto é o máis bonito de todo. E con xente da casa, joder. Con xente de aquí. Veremos como evoluciona a permanencia no equipo deste bloque de rapaces, pero que algo ten que pasar. Eu xo levo dicindo todo o ano que non me cabe na cabeza que o Celta este en postos europeos e que cada rapaz que veña de abaixo lle saia ben. Porque que o sea, entendo que pode haber jornadas, que pode haber xeracións, pero que o Celta que para empezar que ningún equipo tentara tanto na época de xuvenís para que estes rapaces marcharan. Que cheguemos a este punto e que suba un, suba outro, todos valgan, todos amolden o esquema, todos aporten. É que estamos vendo cousas, por exemplo, os últimos 2 partidos de Joel Lago, que centrales firmaron partidos así
que pagara o Celta nos últimos anos. Bueno, incluso Eu creo que está ao nivel de non sei, cuánto pagache por ou cuánto lle pagaches a Murillo ou a Néstor ou a é Roncaglia, que ese é o tema, é que aí é está o que tema, o valen sea, en plan, todos. É que pero xa non só iso, Charlie, que foi moi criticado, que todo o mundo non vale pa primeiro, non vale pa tal, o sea, Charlie tan criticado, de repente, Claudio pon este partido contra Villarreal e fai un partidazo, É que Claudio fai un partidazo. sabe tanto de eso, Claudio. Mira que é impresionante que Claudio sea outro rapaz. Eu non sei se é que se rodea moi ben, se é que non sei, pero é un don, realmente é un don a xestión que ten deste grupo, porque Bueno, entendo que el tamén ten moito que ver en que todos os que poñan valen, porque antes xa pasaron outros e ou non os puñan ou non rendían igual. bueno, a ver, voulle decir aquí contestar a Enrique Ribeiro que está aí. Un saludo antes de nada, que estuve aí sempre facendo bromas e ainda me rin un pouco aí como, bueno, como os temas do comida e todo iso, pero ahora dime. Bueno, o de amoldarse o esquema está no mérito de xogar todos co mesmo esquema dende cadetes. Sí e non. O sea, E tamén é mérito de Claudio. quero dicir, Dillo. sí e non. Eu refírome, obviamente que todas as categorías faigan un xogo parecido é máis fácil para os rapaces adaptarse ao xogo do equipo, pero Primeira División é un ritmo moito máis alto e tamén hai que decir que, por exemplo, contra o Barça, eu penso que é un tema tamén de IQ. O sea, o Celta non tivo o balón realmente contra o Barça. O Celta realmente fixo contras. O que pasa é que moi ben feitas, moi intelixente, facía presión cando tiña que facer, pero é de cambiar o chip, de saber cando tes que ir presionar e saber interpretar as ordes segundo o di Claudio. Quer dicir, non xogas absolutamente sempre igual como pode ser o Barça, que intenta someter aos seus rivales e ya está. O sea, ten tanta calidad que se poden permitir iso e non teñen que andar mirando moitas veces o rival pois como xoga ou como deixa de xogar en moitos aspectos, porque o Barça sométete hasta que te mata. Entonces, quero dicir, a nós non nos pasa iso. E Claudio, moitas veces, non cambiou o esquema, digamos, de inicio así de tal, pero sempre o cambia en función a certas xogadas e a certos contextos de partido. Quero dicir, por exemplo, contra o Barça, cando facía presión, facía un 4-3-3 ao principio cando se perdía a presión, pero unha vez que esa presión desaparecía, non podía roubar balón, xa pasaban a línea de 5, casi era un 5-4-1 moitas veces, o sea, non tiña nada que ver, o sea, depende, o sea, depende de situacións de partido. Claudio fai moitas variantes, cousa que ao mellor, pois, por exemplo, a Freddy non lle vexo tantas, ou outros entrenadores, pois non o sei, quero dicir, nas categorías inferiores, pero tampouco pode saturar a rapaces tanto como para indicarlle esas cousas. Entón, bueno, hai que dicir que eu doulle, sí, mérito a canteira, pero bueno, o de Giraldez, eu penso que temos o mellor entrenador incluso xa me vou atrever a dicir que probablemente, se cousa sigue pintando máis ou menos así, vamos a ter o mellor entrenador da historia do Celta aquí. Eu quero baixarme un pouco da nube. Eu non, o sea, non me podo creer que este panorama vai a durar sempre, que o Celta vai estar crecendo todos os anos e que os que veñen do Fortuna vayan subir e vayan xogar tamén igual de ben. Pero é que ainda sendo moi pausados, cautos, efectivamente, ainda sendo cautos, chegar a estas alturas, séptimo clasificado, gañarlle 3-0 Villarreal, e que da igual a quen poñas, Bueno, o equipo funciona. E ollo, hai un servidor aquí, hai un que dixo que poñía 3 puntos contra o Villarreal, Un momento. No, vamos falar claro. Vamos falar claro por ese día e non só iso, senón que, se non me equivoco, tamén puxeches que empatábamos en Montjuic, que queda moi ben pretiño, realmente.
Ou algo así, dixo, non? Ou algo así. O sea, nos favorecenos se nos deixan espacios, nós temos talento e calidade como para atacar e para ter o balón. Cousa que outros non. Aí está, aí está. Esa imaxe. Vale máis que 1000 palabras, O tipo Mira, sabía mira, mira, cousas. mira. Os dous empatamos por nada, por nada e menos. Pois é un penalti no 90 e pico que para min añadiu demais tamén. Hai que decir nada eso, pero bueno. E despois a vitoria contra o Villarreal. Eu contra o Madrid xa puxen X, pero No, X este, derrota. claro, X derrota, o sea, quer decir, xa que cero, pero Pero cuidado, eu sabías vou cousas. facer outra pequena predicción, en A plan, ver, tal. Se o Madrid perde este sábado, gañamos. é probable que saquemos un punto No, do no, no, Bernabéu. gañamos. Si perde a Gañar, Copa, gañamos. gañar non sei, o sea, é difícil que o Madrid perde 2 partidos seguidos e máis se un deles somos nós, así de claro, porque é iso. Pero que se lle pode rascar un Pero punto igual tú imagínate como vai estar ese campo. Despois de perder co Barça que lle vai clavar un 4-0. o Gallá, o Gallá. O Gallá, eu desde aquí, vamos, Así forza claro, Barça eu a prefiro morrer. para que veñan de moral e peleados no vestuario e Sí, o que claro, faga é falta. que... A ver, é que pode parecer contradictorio porque parece que só lle queda a Liga e tal e cual. Pero é que... Ademais, eu que sei, tú imagínate que Mbappé dalle frío ali, ou cambio de temperatura en Sevilla ou calquera cousa. Bueno, pois un refirado dunha semaniña ou que sei, un Fede Valverde, algo así. Algo así. Non sei, eu xa me espero de todo, Mario. Xa me espero de todo e penso, ollo, que o señor Claudio Giraldez xa incluso falou de que está sumido na Europa neta. E penso que estes partidos non os hai que regalar xa. Quedan 5 partidos, hai que rascar, se non en todos, en casi todos. Porque ven lanzados a Osasuna, porque a ver que pasa con Mallorca. Bueno, eu non son de... Bueno, perdimos no Bernabéu, era o previsible. Eu penso que hai que coller outra mentalidade de aquí a que acabe o ano, sendo seguramente o peor Madrid dos últimos anos firmo, o que nos vamos a encontrar. Sí. Eu firmo incluso, a ver, o Madrid sigue sendo Madrid. O problema que teñen os equipos como o Madrid é que con pouco que faigan poden estar todo o partido xogando mal e dando vergoña, que chegan os 10 últimos minutos, meten un arreón e con dúas individualidades de dous locos así en plan Vinicius ou Rodrigo que enseña, levantan o partido. E a mellor estabas ganando un 0 e baste con 2-1 e roendo nas uñas, perdón. É o Madrid, entonces quero dicir, eu firmo sair coa sensación de que como se perdemos contra o Barça, o sea, en plan igual, de a sensación de haber feito un partido no que se houvese levado puntos. Se podemos sacar puntos, obviamente mellor. O sea, un ou tres, obviamente. Si se sacamos pode un os tres, punto, pero si sacamos un eu punto firmo con contra o sangue. Sevilla aplastamos. Eu estou nesta. Ademais, eu creo que o Sevilla anda aí medio tambaleando e que como ten dous encontros directos contra Rayo Vallecano, perdón, Rayo Vallecano non, perdón. E con gol de Alfon, por suposto. Leganés en Las Palmas, perdón, estaba pensando en madrileños e tal. Leganés en Las Palmas. Entón creo que o Sevilla Pero corre peligro o Sevilla ahora mismo. Sí. A ver, vou mirar aquí rápidamente. Sí, claro que sí. Sí, porque 37 puntos, home, a ver, está a 5 das Palmas. Xa, pero bueno, xa pero é que ten que xogar contra Las Palmas e ten que xogar contra Leganés. Xa. Entón, cuidado que parecía o son Valencia. puntos que, quero dicir, puntos que se recortan así, o sea, quero dicir que son 3 puntos que se recortan en enfrentamento directo, o sea, que teñan cuidado o Sevilla que non está a cousa para Alfonso dai unha volta porque non está a cousa para... No, dalle unha volta, pois depende do que teña firmado. O sea, eu tamén non entendo. Non lle quero dar máis voltas ao tema de Alfon que quedei hasta os huevos del. Pero sí, o sea, a peña toda loca. Igual que o tema este da camiseta do Instagram da muller de Iago Aspas que porque a nena de Iago sacase unha camiseta ao Madrid ou levase unha camiseta a min pareceme non entendo que se lle digan esos nenos ou que a xente se poña así, home, por favor. Bueno, antes de nada, hostia, qué elegancia la de Francia. Qué barbaridad. Cómo se nota que hoxe é o día grande. Para que o señor Alex, sempre celta,
Aí está o tío, de polo. Hoxe tocou por ser elegante. A data, lóxicamente, o merecía. Despois de... Iba a decir unha paparota. Non lle nin pa eso. Pero de estar ali un ratillo hasta entrar en Balaídos e a partir de aí a maxia. A maxia. Que tal, Alex? Boas noites. Boas noites. Que tal? Saúde. Saúde. Papa, estou seco. Está seco. Está seco. Pois, home, a data, como dis, o merece. Hai que ir renovando o armario porque por Europa adiante non se pode ir en calquera maneira. Claro, non vas ir a non sei, a Varsovia con 4 trapos, hai que ponerse elegante. Repito, Alex. Verde ou laranxa? Verde. E o beso moi difícil dados os resultados, pero eu son de verde. Eu Heineken, Carlsberg, como queira. Mario Seijas? Verde. Sí, eu xa dixen hai tempo. Tú de gris, no? De gris, de permanencia. Verde. No, de permanencia non. Ahora xa empezamos... Xa non. Ahora xa... A ver, as cousas ao seu tempo. Ahora sí que podemos empezar a pensar en Europa, pero quedanos un calendario complicado. Tú non te acordas da tabarra que deras ca permanencia, non? Xa non te acordas. Non. Xa non te acordas. Non din tabarra de tal. Diches unha tabarra antolóxica. No. Non só iso, sino que logrou esa permanencia. Pero cala, burro, que eres un burro. Logrou esa permanencia e dixeche, bueno, o objetivo do Celta é quedar o máis arriba posible. No. Pero como quedar o máis arriba? Claro, pero é que é verdad, quedar o máis arriba posible, o sea, en plan, unha vez que Pois entonces Champions, como joder. está o panorama, pues, bueno, si se pode Champions, por que non? Como diría o turco Mohamed. No, pero a ver, o tema é que no seu día eu dicía, se entramos en Europa vai ser polos pelos e sigo dicindo o mesmo. Se entramos en Europa vai ser polos pelos, vai estar moi asustado. Non vamos a entrar holgados. E non creo que entremos nin a Europa League, eu creo que vamos a entrar a Conference e que vamos a quedar aí. Pues en plan, si entramos. Que quero dicir, os demais equipos tamén xogan, hai enfrentamentos complicados, bueno, non se hai que, o sea, en plan, mira, o tema partido a partido e ir pouco a pouco é clave. Porque en canto tal, senón, pasa o de todos os anos. Perdes 3 partidos, o de sempre. Perdes 3 partidos, ai que vamos descender. Ganas 3 partidos, vamos a Europa. Joder, é que parece que non hai término medio. Mira, para min, pase o que pase, este ano é para sacar o sombreiro a Giraldez, para darlle un chucho no cu. O sea, en plan, é que mellor imposible, o sea, é mellor imposible. Aínda que non entremos en Europa. O sea, pareceme espectacular. Porque daqui, que me levante unha man que a principio de tempada non dixese que firmaba o de quedar ás portas de Europa. Firmaba e calquera. O sea, que o firmaba calquera. Tú non o firmabas? Non se pode firmar nunca. Non se pode firmar porque despois pasa isto. Ao principio de tempada, solo cos 3 fichaxes que a xente dicía, xa, mira, non é a mentalidade, xa non é a primeira a principios de tempada. Acórdome cando se vendeu o Dubicas no último día, que o falamos aquí, que había xente que decía que nada, ahora a salvarnos, porque los chavales non aguantan la presión. Non me jodades. Eso leuse en plan estará de acordo conmigo, no mercado de inverno. Estará de acordo conmigo que sería o máis viable tamén. Cos rapaces chega un momento non aguanten a presión e non clasificarse a Europa. Sería o máis... No, bueno, a ver, quero dicir, non ten por qué, o sea... Non ten por qué. O sea, quero dicir, eu que creo que os rapaces están o sea, parece que non, pero están curtidos en base tamén a que confían no que fan porque ven que con Giraldez o que di el, o sea, en plan, creen o seu entrenador. Entonces, se o seu entrenador dice, si ti fas isto vas a arrasar, si ti fas isto vamos a ganar, lle fan caso e salen as cousas, pois oye, que pode haber baches e que é complicadísimo e que hai bastantes e que hai que darse conta que ahora mismo se podes poñer unha imaxe da clasificación, pero é que hai moitos equipos implicados para entrar en Europa. Moitos. Sí, pero ¿cuántos hai con mellor dinámica co Celta? Real Sociedade Español. ¿Cuántos chegan mellor co Celta? O Mallorca fora, o Rayo fora,
Real Sociedad Bueno. ven de gañar un Xa. partido dos últimos 4. Cuidado. O Rayo xa vai perder ahora co... Esperemos. Gol Xa do vai Betis, palmando, decía creo. por aquí María Xa Levo. vai palmando. Palma o Valladolid tamén. O Atlético vai 2-0. O Betis vai 3-1. 3-1, Josus. Pucela descende, creo. Fixeste estou vendo, acabo de poñer o partido e teño aínda 2-1. Vaya. Pois, mira, pois vas presenciar o Pues 3-1. aí vai o gol. Levo analizando todo dende o partido do Español. Temos dos rivais para Europa, Mallorca e Real Sociedade. Hai que esquecerse dos demais. Bueno. Sí. De Osasuna, fíome menos de Osasuna que do Mallorca. Mira. Que non vos extrañe, dígolo así, xogarnos Europa na última jornada contra o Getafe. Dios me Porque libre. eles tamén andan aí. Bueno, No, paciencia. con eles Paciencia. non. Que lo xoguémonos por os nosos méritos, sí, pero... Bueno. Quero dicir, parece que non, pero o Getafe está con 39 puntos, nós con 46. Que sí, que estamos a 7. Calzou unha chaqueta as Palmas outro día. Bueno, Getafe. Que estamos a 7, pero bueno. Estamos a 7, cabrón. Nunca se pode dar. Bueno, pero cantos quedan? 15. 15 puntiños. Non está mal. Mario, retráctate. Pensabas que estaba máis cerca. No, pero que quero dicir que unha racha boa, é máis un equipo como o de Bordalás, que na casa é jodido e que... No, o que está claro ahora, que ao unha final, racha boa todo nos mundo... próximos 3 partidos metenche un equipo aí e apántate tú. Todo o mundo se xoga algo e parece que non, pero esta cousa... Pois que decir, mira, do Sevilla para baixo xóganse todos o descenso. E quizás do Valencia para arriba ainda poden soñar, porque quero dicir, están... Mira, o Osasuna está con 44 para entrar na Conference. Que Osasuna, non contábamos co Osasuna, con que ganara E Valencia ten 39, son 5 puntos. Vale que nós estamos a 7, pero quero dicir, da Conference estamos aí a cousa, o sea... Osasuna, moitos están falando dende fai 2 horas porque ten 44, pero agora va a Villarreal, logo va ao Villamarín, Sí, os dous seguidos fora, e logo ao Sadar va ao Atlético. O sea, eu Osasuna non o conto. Eu Osasuna tamén creo que non vai entrar, pero bueno. Non, para mí Mallorca é Real Sociedade, por calendario e por todo. Porque o que ten bo calendario está descolgado ya, como é o caso do Sevilla, que si o Sevilla gañaba, pois podía tirar para arriba. Mira, vou vos decir, pero os demais non. As cousas que falei do Getafe, que parece unha chorrada, pero non iso. Getafe Rayo Vallecano, que se lle gana xa, baixa ao Rayo e o Getafe xa lle pasa por riba para intentar pelear con Europa. Valencia Getafe, que tamén están cerca dos puntos, mete a Valencia para baixo e eles poden seguir para arriba. Getafe Athletic Club, que pode ser o máis complicado que teñen probablemente. Mallorca Getafe, que aí si tamén é enfrentamento directo para ir a Europa. E o último partido é Getafe Celta. O sea, que o Getafe vai gañar, o sea que vai perder todo e vai descender. Me falla que agora está en boa dinámica e va a ganar todo o Getafe. No, ganar no, pero a Mario debe empatar e ganar Getafe. moitos. Non pasa nada. Bueno. Eu teño que decir a pregunta de Mario, que espero non xogarme nada co Getafe. Dios mío. Bueno. O que pode ser eso, Dios mío, última a ver, jornada non ten algo, digo, non ten equipo, tamén vos lo digo, en plan, eu en Bordalás é que o de Bordalás jamás o entenderei, o antifútbol máis antifútbol, pero saca puntos non sei de onde, me cago en Dios, é que isto non é entendible. É un dos mellores adestradores tanto motivacionalmente como defensivamente. E Bordalás, equipo que tocou, equipo que non le foi mal. No Valencia tamén fixo bo papel. Sí, en Valencia si foron un pouco listos, pero bueno. En fin. Entón, iso, eu quero aclarar a pregunta de Mario, sentirme mal por non levantar a man, pero eu son moi sincero, eu si me din en xulio quedar no 9º posto con todos estes xogadores, moi boa así tempada. No, sí. Pero tamén teño que decir, teño probas
que en Queira teño unha captura brutal do 26 de xuño a 1:00 da madrugada na que eu vaticinaba que o Celta clasificábase para a Conference League. Entón, levo creyendo dende o día cero. E Mario pode dar fe que no grupo di moita sí, guerra, cando no grupo todo o mundo era pesimista en Xaneiro, cos malos partidos de Mendizorroza, de Mestalla, contra o Bilbao en casa, eu seguía dicindo que íbamos ir a Europa. E non o decía con a boca chica, eu puxen sobre a mesa quen aposta pasta, pero pasta non vou decir a cantidade, pero se me foi a olla, poño agora tantos euros a que o Celta queda máis preto de Europa que do descenso. E iso no mes de Xaneiro, despois do partido de Mestalla. Bueno, a principios de febreiro. Eu sempre creín, pero había que analizar un pouco as cousas. O sea, o Celta competía. Está claro que en Xaneiro hubo un baixón, pero porque a Copa pois foi un palo duro, encima na forma na que son nenos, hostia, como non vai haber baixón? Estamos de coña. Tendo moitas esperanzas aí, vas ao Bernabéu, remontas o partido para que logo pois pase o de sempre, o que vai pasar a semana que ven seguro, para que o clásico teña amiga. E tal, pero o equipo de Claudio tivo moitas rotacións, igual que en Xaneiro ao equipo pasoulle factura a Copa, logo en febreiro iban poñerse todos os que estaban ali arriba con outra competición, xa sea Champions, xa sea UEFA, xa sea Conference, e iso pasa factura. O Celta e o Villarreal eu vaticinei que iban ir para arriba por iso, porque só tiñan a Liga. Non é o mismo preparar partido entre semana e viaxar que ter toda unha semana para plantexar un partido, e máis con adestradores de moita talla como Marcelino e Claudio. Non só iso, eu dixen que as rotacións, o que todo o mundo, pero es que casi todo, o 90% do celtismo criticaba en decembro, en xaneiro, en febreiro, tantas rotacións, así non se pode gañar, porque non tes a ningún que se sinta importante, criticando por criticar, hoxe se ve o fruto diso. Porque se ti ves os partidos do Celta máis alá de gañar ou perder, de xogar mellor ou peor, pero o Celta están como motos todos os xogadores, físicamente, todos. E os outros ao Mallorca, que é un equipo físico, o pasamos por enriba físicamente, aguantamos todo o partido moi ben. O partido que fixemos a nivel físico, que tamén fixemos moitas cousas ben en Montjuic, pero a nivel físico foi unha auténtica brutalidade. Borja aí o tes con 32 anos, fai 3 días echando sprints, pero todo o partido onte de titular outra vez. Físicamente hai que mirar moitas veces ao longo plazo, ao igual que se di que os partidos se gañan nas segundas metades, casi sempre, por iso non temos especialmente os que mellor están titulares todos, non, porque mirade o partido do Barça, sí, metemos 3, pero na segunda metade meten 3 e quen ganan o partido? Eles. Entón, hai que mirar moitas veces ao longo prazo e non ser de ose. Eu por iso era moi optimista con o Celta, mirando esas variantes, e o que falamos tamén no podcast da primeira parte da tempada, que a xente decía, e ti, Pablo, tamén decías, es que é moi difícil facer o que estamos facendo en casa, e fora nos sumamos, e se baixamos en casa vamos a estar aí abaixo e tal. E eu dixen claramente, en casa sou optimista porque sacamos os puntos que sacamos e non veñen ya Atlético de Madrid, Barcelona e Real Madrid. O sea, quitaste os 3 máis difíciles na casa. E fora é moi complicado facerlo peor. É moi complicado pensar que as dous cosas pasaron así. O sea, en casa estamos mantenendo a talla máis alá dos disgustos de Español e As Palmas, e fora da casa xa estamos, pois non somos o mellor equipo fora da casa, pero xa estamos como un equipo normal. Entón, hai que analizar as cousas non só o presente, que o futuro no fútbol tamén conta. Bueno, que vamos a Champions entón, non? Quedámonos con esa reflexión.
Claudio dixo coa cara de traveso que é imposible, completamente imposible. No, dixo que era... Eu vou descartado, pero vendo a Claudio dicindo eso tan convencido, ollo, ollo. Dixo que era Hola, que daba máis diñeiro. Cuidado, cuidado. Bueno, en fin, vamos a facer unha cousa rapidamente antes de falar do partido do Villarreal, que bastante ten como para estar aquí falando do Getafe. Álex, o teu vaticinio de hai unhas semanas era derrota no Bernabéu, victoria ante o Sevilla en Balaídos, derrota contra a Real Sociedade alá, victoria contra Rayo e victoria contra Getafe. Cambiou algo a túa percepción? Teño dúbidas no partido de Anoeta, pero no Bernabéu palmamos, pero fijo. Pero podemos facer o mellor partido da historia, pero o mellor que vai ver 4 o 5 elementos sospeitosos por aí, como no Villarreal, que parecía que tiñan 12 defensas. Non sei, pero cando íbamos a tirar a porta aparecía alguén por aí, sí, e non sei como estaba colocado. No, es que o partido do Bernabéu é imposible porque logo hai un clásico e o clásico ten que ter miga. Se o Madrid palma e o Barça gaña, ya o clásico, as audiencias e todo, vais a no sufle ante no Bernabéu a pasear, a mirar o paisaxe un poquito. A que xoguen os rapaces, que se foguen, que xogue Tincho e andando. Eso. Logo teño dúbidas en Anoeta e co Sevilla que puxen. Gana que victoria po Celta. Sí. Por Sí. iso, pois Anoeta, a ver, porque eu penso que vai ser un partido moi complicado. Brais recupérase, Zubimendi recupérase, Suchi Brais recupérase. ten bastante que recuperar Sí, verdad que non fixo moi bo ano, pero tivo moita mala sorte coas lesións. E Zubimendi é a mitade da Real Sociedade, o sea, E vais a Imanol, Real Sociedade... ollo, Eh? Vais Imanol. Sí, sabe ben. Hablando de vaticinios, que non che dicen nada. Aseguré, cando vi a alineación do Villarreal, que dicen? Que gañábamos fijo, ¿no? E ti, cuidado, nada, viste? Fácil. Sí, señor, Pim sí, pam, señor. toma la cafita. Sí, señor. Mario Seijas. Eu, home de boa fe, son o único que puxen que o Celta gañaba en Anoeta. A xente no chat, aquí previamente estuve lendo que o marcaba como un partido clave. Eu creo que posiblemente sexa a todas luces o máis importante que lle poda quedar ao Celta por o propio enfrentamento directo. Cambias algún dos teus vaticinios? Pois mira, eu que dixen ao principio do programa, se o Madrid palma o sábado, vaticino que o Celta vai sacar polo menos un puntiño no Bernabéu. E despois o resto deixaría igual. Exactamente igual. Palmamos en Anoeta. Sí. Pero Mario, a pregunta é, nos vai deixar puntuar no Bernabéu? Porque eu pola capacidade do equipo non teño dúbida, podemos facer moito daño ao Madrid de todas formas diferentes, sí, pero vai bueno. nos deixar. Quer dicir, gañar non, porque quer dicir, eso para os madridistas é moito orgullo. Gañar non. Pero un empate, eu penso que, quer dicir, dependendo de si o sábado, quer dicir, eu penso que o sábado pode ser que, en plan, que se veñan moi abaixo Madrid, que haya problemas nos vestuarios, que haya rollos, porque sería, pues, para Madrid un fracaso non gañar un título este ano. Entón, eu penso que se este sábado perde o Madrid, eu penso que sí que temos unhas posibilidades reais, polo menos sacar un punto. Eu poñolle un punto. Pero se non, se o Madrid pinchaba o título de Copa, xa non sei que decir. Pero a miña pregunta non vai por aí. Vou ser un Sí, no, ben te entendo. Se no minuto 90 vamos a ver, fai Lais Morima unha falta en medio campo
Ti non ves que poden facer líneas raras e tal e Bueno. meterla no punto de penalti? Sí, home, pero a ver, despois do roubo que nos mandaron en Copa, como carallo non vou, o sea, claro que con esa xente non se pode xogar limpo porque, quer dizer, eles non xogan limpo, o sea, ti vas facer o que poidas e vaste encomendar os santos todos porque non queda outra cousa. Dicir, o Gallá, o Madrid e o Barça se vayan xa pa puta Superliga de merda e todo iso, se perdan alá e nos deixen tranquilos xogar ao fútbol e ver un espectáculo como Dios manda co resto de equipos, porque hasta as narices sempre dos resultados, de todas as cousas, hasta do reparto de cartos e todo, que o coman, que o metan polo cu, hombre, xa estos huevos de Madrid e Barça. Todo para eles. Nos coa canteira tranquilos. A ver, que estou lendo por aquí opinións de todos os tipos, xente que necesita moito optimismo para pensar que vamos rascar algo no Bernabéu, e por outra parte, en absoluto di las feltadas no existen ya, olvidaros ya de ese topicazo que solo nos aporta negatividad. Ya no somos acomplejados como en la era Benítez. Penso que se o Celta pode gañar no Bernabéu en Liga, sabe Dios cuántos anos despois? Eu non recordo a última victoria do Celta no Bernabéu en Liga. En Liga, bueno. 2-3 en 2006 con goles de Núñez, Canovio e Jorge Larena. Chivoucho Alisson, ¿no? Que está por aí sacando a carpeta. Bueno, pois ten que ser desta. O sea, coa camiseta laranxa. Coa camiseta laranxa. Vamos gañar este partido tamén coa camiseta laranxa? Sería bonito, sobre todo para... Pues mira, non había caído en esa. Sobre todo para Mario Seijas, que comprou a camiseta e daría un significado especial, desde logo. A pregunta é, vou tirar aquí a pedra antes de empezar a meternos en clave Villarreal. Si o Celta pega a campanada e vamos a Europa, vámonos de viaxe a algún país extraño a ver o Celta. Eu, por suposto. Se teño que deixar de comer para iso, o fago. Hostia. Se teño que dar en adopción as fillas, o fago. Mario Seijas, opinión. Perdón, que estaba mandando un WhatsApp importante, disculpade, que estaba aí, xa non sei ni que estamos falando. Si o Celta pega a campanada e vamos a Europa, vamos de viaxe a un país raro Home, por suposto. É que vale pregunta, hostia. Hai que ir. Non é vamos, hai que ir. Hai que ir. Hai que ir. Pero de viaxe de podcast ou de hai que ir? Hai que ir. O sea, en plan, debe ser podcast. Home, pero págalo tío, viaxe, o que? Sí. Con viaxe de podcast, a dieta está metida no viaxe, non? Home, é que de feito, si nos metemos a Europa, falaremos con Autos Mapi para que nos preste unha camper para ir recorrendo Europa. Hombre, seguindo o Celta. Perfecto. Eso sí que xa sería. Eso xa sería. Conduzo eu, non teño problema. Te imagínate, os tres mangantes. Os tres mangantes, cas parellas, as nenas e todo, nunha furgoneta cunha pegatina xigante de Autos Mapi por Rumanía adiante. Bueno. Espectacular. Xa estou vendo. Vamos Celta, por favor, vamos Celta. É que hai que ilusionarse. De aí podemos facer unha película, Unha película, sí señor. Un documental. Vamos a ir grabando. Como van? Mi madriño que podía Os Miller, non? Que van por aí coa rulot. Bueno, somos Miller. Vamos a falar de fútbol do partido de fútbol ou que vai ser isto? Porque Mario Seijas, eu sei que tú disfrutache dese Celta Villarreal e quero preguntarche por qué. Que por que disfrutei do Celta Villarreal? Aparte de por estar comigo, lógicamente. Por moitas cousas, eu que sei, Home, estando contigo tamén, porque estaba tamén Diego Lao, que é un bon colega, polo bon fútbol de Giraldez, por ver aos canteiráns todos, eu que sei, non sei a que te refires. Tú estás tirando aí por algún lado, pero non... No, para nada. Eu simplemente estou pedindo a túa valoración do partido porque escoito moito de claro que a expulsión rigurosa,
pero eu penso Bueno. que antes da expulsión o Celta xa estaba sendo moito Celta. Sí. Estábamos sendo moi superiores tanto en... Quero dicir, penso que foi algo que estivemos comentando todo o partido, que che dixen en plan, en plan, sempre témolos dominados, estamos sempre encima, tal. Xa non é só iso, o sea, a hora de dar a presión, tú cando vías presionar ao Celta, ningún dos xogadores do Villarreal daba a volta claramente, sempre estaba un xogador en riba dele, non deixaban dar a volta aos xogadores. Iso é unha presión espectacular, o sea, o Guaita non sei canto tivo, pero igual tivo 4 tiros en todo o partido ou menos, non sei, non sei cantos. Non sei. Os tiros do Celta foi unha exageración con respecto aos de Villarreal, o sea, unha diferencia enorme. Non sei se podes aquí buscar os datos sobre eso, pero eu na miña cabeza está que foi unha barbaridade. O sea, isto sí que o quero mirar porque foi realmente un abuso, o sea, así de claro. Un momento. Tiros totales 21-4. 21-4, sí, 9 exactamente. tiros a porta do Celta, un tiro a porta do Villarreal. É que é moi exagerado, porque quero dicir, unha cousa é dicir que estás dominando solo co balón, pero que o Celta generou ocasións, tirou a portería e dominou totalmente o Villarreal. E xa non solo polo aspecto da expulsión ou non, quero dicir, o Celta estaba dominando claramente o Villarreal, estaba lle metendo moitos apuros. Incluso hai un penal que Mr. Asubío di, ou na súa conta de Moito Twitter nos di, acordamos de Mr. Subiu durante o partido. que é penal, e nós non o vimos claro, é unha entrada que hai fuerte aí que leva o balón e que tal, pero quero dicir que houbo, en fin, moitas ocasións. Eu creo que o Celta é moi merecedor dese resultado, sí ou sí, o sea, porque incluso puideron ser máis, eu creo. A ocasión de Yago, si mete Yago esa que lle pega de primeiras según caza o balón e lle mete o tiro aí de tal, que fai un paradón o porteiro de Villarreal, pues, Uns cuantos, uns cuantos para dos. Pero bueno. Bueno, en fin. Que moi contento, non só por iso, creo que xa é valorar en plan ver a afición toda animando, como animaba de forte, ver todo o campo cheo un mércores por semana, non sei, que son tantas cousas que a verdade é que invita a ser sempre moi optimista últimamente, e eu que precisamente acórdome que as veces que máis fun a Balaídos, probablemente os anos que fun a Balaídos foi en segunda división, pois claro, acordarte daqueles momentos tan difíciles e ver isto ahora, e ver a evolución, e ver todo, joder, que ahora como para non estar feliz, a verdad. É para estalo. Alex, non sei se desde tribuna se viu a cousa parecida, a tremenda malleira, xa digo e recalco, antes do cartón vermello a Eric Bailly. Está por aquí Xorxe Paz falando do dorsal 3, falaremos despois do dorsal 3 tamén, pero en líneas xerais unha valoración do partido, Alex. Pois moi de acordo en casi todo con Mario. Sí que é verdade que eu tiña certo medo porque o Villarreal en riba ten moita calidade, xa vin moitos, pero moitísimos partidos do Celta no que é superior nunha transición ofensiva, nun balón parado, en calquer cousa, poste 0-1 e logo a remontar. O sea, eu cando, por exemplo, recordo así un córner que estivo a punto de rematar, creo que Canguala pasa por cerca do pau, pois tive o culo preto nunha arrancada de PP que se vai como quere do carrileiro en cara aos centrais en velocidade, tamén dicen, ui, sabe? Entón eu sí que é verdade que estábamos sendo moi superiores, pero non é o mismo, o sea, partido tampouco por iso desmerecemos o Celta, porque podíamos haber gañado 11 contra 11,
pero o partido cambia moito de estar con 11 a estar con 10. O sea, porque a presión a que te somete o Celta, os ocos que tes que tapar para o xogo do Celta, o sea, o Villarreal tivo que cambiar todo porque comenzaron facendo presión medio alta despois da expulsión ata que metimos o primeiro gol, pero a presión era en bloque baixo, o sea, Barry non salía a presionar máis a la do círculo central. Entón, o cartón vermello, queramos ou non, sí que tivo influencia. Está claro. Eu dende o campo teño que decir que pensaba que non era. Eu estaba dicendo aos compañeiros de bancada que eu creo que vai entrar o VAR, porque dende a miña perspectiva sí que é verdade que píllame mal, porque estou máis orientado a marcador, estaba A ver, portería é contraria, rigurosa en cualquiera caso. estou máis ou menos pola mitade, e eu creo que Kiko Femenía e Canguala estaban máis preto de Bailey, pero logo vendo as imaxes sí que penso que ninguno dos dous legaba o balón. É unha cafrada, o sea, é unha entrada máis rara. Pero non chegaban, Que digo que é unha cafrada, que é unha entrada un pouco extraña, a verdad. Sí, Darte aí a volta, tirarte o chao aí a donde vaya. Non sei. Bueno, en cualquiera caso, non sei en que minuto foi eso. Pois para min é tarxeta amarela e creo que nos beneficiou esa xogada en concreto. Para min, na miña opinión. Básicamente porque creo que para que suceda iso ten que ser unha ocasión manifesta de gol, me refiero no aspecto de que se plante diante o porteiro e poida ter opcións de marcar. Eu creo que se houvesen chegado. Eu creo que sí que houvesen, bueno, chegado, non o sei, pero que está moi dudoso, que non se podría saber exactamente. E penso, estiven falando con Mister Asubío disto, porque lle preguntei, parece unha xogada interesante de analizar, porque o tema de expulsar ou non expulsar por si era o último, non fai falla que seña o último para poder expulsalo sempre e cando seña unha ocasión manifesta de gol na que poida haber un gol realmente. Claro, o tema é que o que non entendo, que non é que non entenda, que agora teñamos unha ferramenta como o VAR e, por exemplo, non entre nunha xogada así, sabes? Porque creo que sí que de verdade é unha xogada para parar e intentar determinar se houvese chegado ou non. E sinceramente, para min eu penso que se houvese chegado, polo menos Kiko Femenía seguro. Non sei, Mira, eu creo que non. Mira cando lle dá tal que hasta Kiko Femenía ten que saltar por riba, o sea, é unha xogada que está moi cerca. Eu creo que non houvese sido tan clara. Eu para min é amarela e hai que decir que para min beneficianos esa xogada. Eu digo, cando nos perjudican como outro día co Barça, digo, o sea, en plan, porque por exemplo eu creo que era unha expulsión de Mira desde aquí, Mario. Eu non sei se chega, Joder, hostia, non é ni siquiera non é o último, pero ten que controlar, ten que correr co balón mentras Kiko Femenía corre sin balón. O sea, non sei, pero non sei. Para min é amarelo. Alfon, teño que decir que Alfon é máis veloz, e Alfon se non se tropeza co balón ou se le fai de noite diante do porteiro agardando a que o porteiro faga, eu estou seguro de que non chegaba. Tamén digo, para min en directo non era ni de coña. Logo vendo os vídeos, sí que penso que é o último home porque non vai chegar ninguén. Canguala corre prisa non chega. Pero iso sí, tamén o digo, se saca cartón amarelo non hai drama ningún. O tema é que aquí hai que preguntar ou sin a bufanda na man, quero dicir. As opinións que son coa bufanda na man ou sin a bufanda na man. Sempre que bufanda. Todo o mundo pero tal. Bueno. Entón, quero dicir, eu entendo de tal. Eu penso digo, que é riguroso, pero pode ser. A nivel tal, non sei, eu para min sería amarela. Que botou roja, pois tampouco lle extrañou a naide, nin houve unha grandísima polémica por eso, pero bueno, se nos para min o resumo é ese. Para min non chegan ningún, o sea, nin Canguala nin Kiko Femenía chegan, pero si saca amarela non pasa absolutamente nada. O sea, non pasa absolutamente nada. Pero dice, exacto, último hombre que non nos cuenten perigo. Pero que non é o último hombre. Femenía está máis atrasado. Se tú traces a línea... Bueno, estará Canguala en tal caso, pero... No, ou eso, Canguala ou que sei. Non me jodas. Pero eu creo que chegaba con moita ventaxa Alfon,
Sí, Da igual. non é o mesmo que Alfon salga dun regate este todavía en proceso Pero de aceleración a que vaya lanzado. E Alfon xa había eu pasado o proceso de aceleración. Para min, o sea, sí que estou seguro de que non chegan nin Kiko nin Canguala. Pero, repito, é unha xogada gris. Sin a bufanda na man, digo, é unha xogada gris e se sacan amarelo, eu non houvese botado ningún drama. O sea, mm, hubo bueno, moitas máis xogadas no, polémicas pero no Camp Nou que, Pero o tú, sea, para Mario, min a ver, sacan consideras que amarelo está máis perfecto. preta do amarela que de vermella? El Aranza, sí, Sí, Laranza, pero hacia que como a lado? UEFA Europa League. Hacia no, que a lado? ver, eu para min eu xo dixen, para min é amarela e xa Xa, está. eu Así que decir, non é sei hacia amarela, onde vai. non iso. Bueno, en fin, que vamos a estar aquí chorando tamén porque nos piten ben, por unha vez Quero dicir, no, porque que pero quero piten dicir que ben da igual. os nosos intereses. Que quero dicir, favorecernos, pois para unha vez que nos favorecen, pois tamén o digo, así de claro, Pero tan escoítame pacho me unha quedo. cousa, minuto É o que hai. 37 estamos falando, O sea, o Celta Bueno, xa chuchara que non é sí, sí, que sí, sí. cartón vermello no No, minuto no, 10 pero é que cambia o panorama. eu creo que aínda que non expulsasen a ese xogador, o Celta houvese ganado igual de cómodamente porque o sea, en plan, o equipo estaba xogando as mil maravillas, vamos. Haberá que falar tamén das baixas do Villarreal, pero bueno, con todo iso é un señor Villarreal, que non se nos olvide. Bueno, en fin, vin un pouco contrariado o señor Alex cando empezou a ler nome por nome a aliñación do Celta. Opinión Mentira, sincera. mentira. Bueno. Mentira absoluta. Bueno. A ver, que dicen eu? Ai, O de Carlos empezaches a Domínguez de ler. central derecho non o vía, porque eu non, o sea, yo el Lago de Mendizorroza, pois veuse que non é a súa posición. Eu pensei que iba a xogar a pé trocado o Carlos Domínguez. Sí que é verdade que moitos centrais xogan a pé trocado, pero normalmente son os destros. Un central destro no perfil esquerdo, a gran maioría pode parecernos normal, pero un central esquerdo a pie contrario pois é un pouco antinatura. Eu pensei que iba a sair con Carlos pola dereita e o Lago de libre, que é a súa posición, Marcos pola esquerda. O único que dicen, a de Carlos Domínguez non a veu ninguén. O único. O sea, non, tampouco exageremos por aquí. E logo, pois iso, cando teño que decir que máis que a aliñación, a miña reacción, a miña pior reacción non a viste, porque eu sabe cando vin que Carlos estaba No medio. de libre, donde había tido un partido moi malo. Yo el Lago pola dereita, que en Mendizorroza tamén había tido un partido moi malo, pois eu dixen, a ver que me está facendo aquí Xiraldez, que eu creo que o Villarreal sae con todos os suplentes, e Xiraldez, como va coa chorra fora por aí, pois quere igualar as condicións, ¿sabes? pero sale todo moi ben, partidazo, partido bo de Carlos Domínguez e partidazo de Joel Lago, absoluto partidazo, que xa o felicitei ao remate do partido persoalmente, e Joel Lago está para cousas moi serias xa. O sea, para min cuarto central. dorsal de Un momento. primeira plantilla o ano que ven. Un momento. Tivo mala sorte. A ver. Un momento. Que xa sempre que estou aí dándolle caña a Pablo, vou dicir, en absoluto burro. Me está dicindo, Mario, que femenino, que xa está ese conto fora, hombre, por favor, en absoluto. Que gañamos 3-0, home. Vamos a estar discutindo venga, por un cartón vermello que nos pitan a favor. Veña. Pouco me parecen unha vermella. Que ademais, bueno, había por aí algún xogador metendo patadiña nos primeiros minutos que non levou cartón por algún motivo. E finalmente, pois, oye, foi riguroso como tal. Hai que compensar tamén o fútbol é iso, hai que compensar todas as que nos fixeron o ano pasado. Que carallo. Bueno, Mario, máis alá de Joel Lago e Carlos Domínguez, podemos ver, por suposto, o regreso do Hugo Álvarez á titularidade, volve tamén Fer López a ser titular, mantense Borja Iglesias, Alfon con todo parece que sí, que caise carreira, pero bueno, un equipo do Celta
no que eu especialmente destaco esa doble liña na cual Fran Beltrán acompaña a un Damián Rodríguez que volve a xogar 90 minutos despois de moito tempo. Home, meu amigo Damián. É que o tema é que parece unha chorrada, pero sempre que Damián xoga e participa, o Celta xoga mellor. É así. É un rapaz que se sacrifica moito, que é moi intelixente, que sabe cando facer unha falta, que facilita moito a circulación de balón, fai que o xogo circule moi rápido e fai que os compañeros sempre se sentan apoyados, porque a verdade é que a nivel de apoios é un espectáculo, se sempre está dando un bo apoio para recibir o balón, en pouquiños metros. Para min, en partidos donde ao mellor un rival está tamén encerrado ou lle toca xogar en poucos metros, pareceme clave, porque é un xogador que aparte de ser super rápido e fluido no xogo, é capaz de xogar en poucos metros sin ter que andar regateando nin nada, sempre ten unha solución rápida para dar un balón. A verdade é que Damián estou enamorado del xa desde o primeiro día, é un xogador que me encanta, o sea que sempre que o vexo xogar é un ledicio para min. Alex, unha pregunta que se me ven á mente ao fío do comentario de Enrique Ribeiro sobre o cambio de bandas dos carrileiros. Sorprendente, eu entendo que Mingueza ten que xogar na esquerda, que non o fai mal, que pode chegar a ser un perfil que lle favorezca en certos momentos, pero que ben dado sobre todo por aquí Alex en su día. como creo que principalmente ben dado porque Sergio Carreira é moito mellor xogador pola dereita que pola esquerda, pero neste caso sí que non deixa de ser curioso, non sei se é por esas doenzas en clave de disparo de Hugo Álvarez ou a que se pode deber, entendo que terá moito máis intríngulis que non simplemente eso, para que cambien polo menos nun primeiro momento, para que cambien de lado Hugo Álvarez e Óscar Mingueza, que creo que ningún dos dous estuvo especialmente brillante. Eu creo que é por non trocar pois os últimos a ver como explicarlo. A ver, estábamos acostumbrados a Carreira pola dereita e Mingueza pola esquerda, por non trocar o sistema de eso, non é o sistema, es que non me sae a palabra. O que se está facendo últimamente, que está dando bons resultados, e Mingueza pois tivo partidos mellores e partidos piores e así. Eu creo que era por non variar moito as cousas. Tamén quero decir, eu cando dixen o troco de banda de Mingueza e Hugo, o dixen cando normalmente xogaban Mingueza e Hugo, o sea, a Carreira por aqueles tempos non asomou todavía. Eu creo que é o sistema, o sea, o sistema correcto. Sí que é verdade, porque logo volveu a trocar a Mingueza de banda e non creo que fose unha cosa ofensiva, eu creo que era defensiva, porque a fixo xusto despois da arrancada de Pepe, que se vai de Mingueza como quere. Eu creo que meter a Mingueza con Pepe pois é o mismo que dixen eu de Barcelona, que Mingueza ni con Lamine ni con Rafinha, por Deus, que Mingueza descansase ese partido ou que o sacasen a media, que na media pois eu creo que é un melón por abrir, pero claro, os medios pois xa temos 4, ninguno está a facer mal, é moi difícil entrar ali, sobre todo se os carrileiros os tes como os tes, que tes 3 cos que podes contar, que son Mingueza, Carreira e Hugo mancouse, non hai efectivos. Pero eu creo que é a orientación que deben facer, porque Mingueza destaca máis, sí que é verdade que pon moi bons centros, con moi boas combas e tal, pero Mingueza destaca moito no xogo entre liñas, metiéndose cara adentro e tal. Se tes a Carreira e a Hugo Álvarez pola esquerda,
Es que non son grandes centradores, non son ambidestros, non son grandes centradores coa zurda, e tapalles, o único camino que ten é ir cara adentro. Entón, para min está moi ben que Mingueza poda irse cara adentro, porque así o interior esquerdo pode ocupar banda, que é o que fixo Biliot moitas veces, o que fai Alfon, que Alfon, aínda que sae centrado, porque os dous que xogan por detrás do dianteiro non son extremos, sino son máis ben enganches, media puntas, como queiras amarlo, pero parten de dentro. Carreira e Hugo Álvarez así, pois pode meterse cara adentro pola dereita, alguna vez por sorpresa, pero poden coller línea de fondo para dar pase atrás, para centrar balóns a Borja e tal. Para min é o correcto, o sea, Pero non deixa de ser chamativo, non? Que Mingueza ten que xogar pola esquerda e Carreira e Hugo pola dereita. A min Hugo pola dereita quedéseme moi xustiño. Non sei, Mario, como ves tú nese aspecto. Pois Hugo pola dereita o ano pasado gañou o partido máis difícil e con máis medo que tiña, que viñamos dun Cádiz 1 Sevilla 0, xusto antes de que comience o Celta Athletic. Que golazo. E aí sí que é verdad que para mí pola esquerda encántame Hugo, pero pola dereita tamén. Es que os xogadores vos da igual. Es que a Hugo o pos de portero se Villar se Guaita se manca e Villar sae expulsado, e Hugo de porteiro vai sacar 3 balóns como se fose Leo Román Monjuic. O sea, da igual. Oye, un momento, antes de nada, estou vendo por aquí a Gonzalo Vieira, recién suscrito, moi activo desde Portugal, ca actualidade do Celta e tamén ca tempada que Bravo levamos. por Gonzalo. Gonzalo, contanos a túa historia. Que fas aquí? Si queres... Brindemos por un Celta que liga portuguesa. Eso. Eu creo... E Altri tamén para Portugal. Mario Seijas, laterales, carrileiros... A mí non me convenceu. Non me convenceu. Eu creo que é un tema, nada máis sair, eu creo que é un tema de amplitude de equipo. O sea, quero dicir, Claudio que pretende, ou polo menos coa alineación de onte, é buscar que o equipo sempre esteña con moita amplitude. O sea, Hugo Álvarez puxo na dereita porque normalmente na esquerda tira cara ao medio, e tamén cando está Mingueza na dereita tamén tende a tirar hacia o medio. Entonces, el intentaba estirar todo o que podía o equipo para atacar sobre todo pois esos perfiles de bandas e facer 2 contra 1. De feito, había xogadas claras donde normalmente, por exemplo, Alfon é un especialista que normalmente o que fan, ou cando mete a Mingueza na dereita ou na esquerda, perdón, non fixeron o que fixeron ao principio, que é dicir, Mingueza sempre se vai hacia o medio, tanto esteña na esquerda como na dereita, pero estivo a maioría da primeira parte pegadiño na esquina de banda ao principio, podedelo ver ao principio do partido. E Alfon normalmente é ao revés, o sea, que decir, o partido, por exemplo, que fai Alfon contra... Cal foi o anterior do Barça? Español. Español non foi Español, ou si... o partido que... Las Palmas, Mallorca, Español, Barcelona. Las Palmas foi. Que pillaba o balón no extremo esquerdo, é dicir, normalmente cando Alfon pilla o balón sempre está pegadiño a banda, está no extremo esquerdo, e Mingueza está por dentro. Pero este partido ao principio estou me escoitando doble, perdón. Non sei que pasa aí. Pois nada, que digo que Alfon normalmente sempre empeza desde a banda esquerda para dentro. Este partido estaba Alfon por dentro, estaban os 2 mediapuntas por dentro e os carrileros estaban moi pegadiños á banda. Eu penso que ao principio era para buscar simplemente amplitude do equipo e poder seguir abrindo espacios e todo iso porque era onde quería atacar Claudio. Despois cambios e trocos de posición e xa vemos a Mingueza pois tamén a posición natural, pero sí tamén sempre ou moitas das veces pois máis pegadiño á banda, pero bueno, tamén entrando un pouco por dentro. Quer dicir, xa desde a expulsión sí que digamos que Claudio foi cando fixo o troco de carrileiros e todo iso e cambiou a forma de atacar un pouquiño. E sí que, bueno, xa lle deu un pouco máis o tema de que sabía, supoño, que se iban a encerrar e supoño que quería que pois iso, que encarara Alfon desde o pegadiño á banda e volver ao plan de partido que normalmente ten contra outros equipos. Pois casi nada. Eu creo que o troco de banda foi máis unha cosa defensiva que ofensiva. Creo, E digo eu, o gol non chega así. Eu creo que non chega dun centro de Mingueza que non vai a ningún lado.
pola dereita. Sí, Pode ser. é que houve bastantes centros. Eu creo que no, porque Claudio, este partido, e sabendo con un menos cantos eran eso, simplemente o que quería era defender ben con balón. O sea, quer dicir, quería defender todo o tempo con balón. Non creo que estivera especialmente preocupado por Pepe ou polo outro. Creo que era unha condición de que tiña que defender todo o equipo e de que tiña que facer a presión tras pérdida rápido, ben. Obviamente que coincide que se fai un troco de tal, seguramente pues, é máis idóneo calquera que Mingueza para defender a un xogador rápido. Eso porque a verdade que Mingueza últimamente defensivamente, madre que me parió. É que o digo porque xusto non sei se recordades unha arrancada de PP do medio campo e Mingueza parece que é transparente, vaise de Mingueza como quere, queda man a man con Marcos Alonso, Claudio cagas en todo e a posterior reacción é troco de banda. O sea, eu por eso o digo. Eu creo, porque pode ser, non sei. Falaremos Pode ser, pero de Mingueza despois, Eu creo que o troco de Claudio que acabou como en Vallecas de milagro. o troco, eu penso que o troco de carrilos cando de verdade se trocan é cando hai expulsión. Cando xusto na expulsión. Home, que eu, a ver, podémoslo ver aquí, se vos parece. Eu penso que o gol xa chega con Mingueza pola dereita. Sí, porque o gol, o globazo ese de Mingueza, Globazo que vai a sabe Dios. Eu non me levantei do asento co gol. Eu xa me pillou levantado, porque cando Mingueza manda semejante globo para arriba, eu xa estaba coas mans na cabeza e así levantado. E logo venme o gol. En que minuto é ese? Que minuto 44. Bueno, o sea, pues a expulsión é no 37. Claro. Estou seguro porque eu acórdome xusto de cando hai a expulsión e todo, Claudio xa fai un movimento e acórdome de ver trocar os carrileiros e todo. E centra. Pégalle a esquerda. Que barbaridade, que trapallada, Ostra, chaval, menudo centro. E acaba en gol, vaya tela. Pelexa aí como pode, claro, que pelexen aí, e logo chega Alfon, non? Creo que Alfon remata así de medio lado. E chega a cero aí, perfecto. E que tamén, quero dicir... Ca dereita, Aura. E que tamén, quero dicir, Fer López beneficia moito os seus movimentos que sempre fan cara adentro e aí en daño, beneficia moito a que alguén que seña mínimamente habilidoso poida entrar pola dereita, o sea, como Pedro por su casa, porque el arrastra moi ben aos laterais. Bueno, lateral, central, pero presta moita atención aí porque el é un xogador que aí entre líneas manejase, o sea, é un espectáculo. A min Fer é outro xogador que, madre mía. A mí a todos, eu creo. O que menos fe lle teño de que faga carreira no Celta. Quizás por iso me baixa un pouco o suflé. Non sei por que. A quen? A Fer. Non sei. Vexo un xogador máis pa outras historias. É que eu creo que pode entrar en moitos equipos un xogador como Fer López. Non sei como pode quedar eso. Conviene ser precavido, sí señor. Oye, Gonzalo repasando todo, Os xogos en que fomos máis prejudicados foi en Vallecas, en que o primeiro golo do Rayo é falta sobre Guaita e fica pelo menos un penalti por marcar a favor do Celta. O sea, Gonzalo Vieira, desde Leiría, que ainda queda máis abaixo de Coimbra antes de chegar a Lisboa, celtista, confeso, e co Big Data ainda na mão. Sí, señor. Grande Gonzalo. Grande Gonzalo Paciencia, sí, señor. Grande Gonzalo. A ver, eu quero abrir un melón aquí. Falando de mantelo no tempo, de equilibrio, de capacidade para xogar, para ser protagonistas incluso, que penso que en moitos tramos da tempada non foi así. Beltrán, Damián, é o centro do campo deste equipo sen caer en presentismo puro e duro ou é que a min non me entra na cabeza o de Damián este ano por moitas historias que tal. Pero é que para min o tema das titularidades pasa o mesmo que cando falas de ten que xogar Borja, ten que xogar Pablo Durán, ten que xogar Alfon, ten que xogar Willy, ten que xogar... É que eu creo que según o equipo con que te enfrentes pode xogar unha persona ou outra, dependendo de quen teño ao lado, dependendo de quen o defenda, dependendo de como vais a atacar. Entonces,
a mí parece absurdo de estar comentando de tal. E máis despois do semejante partido de Ilais Moriba. O sea, porque que eu non entendo que decir, no, o que pasa que ahora mesmo no medio do campo estamos a ter un nivel bo e hai moitos anos que non temos tanto nivel no medio do campo, está funcionando porque, quer decir, que en algún momento e ainda así queda moito por facer, que son moi novos, pero por fin se atopa o sea, mediocentros dun nivel alto e encima que se fan competencia uns a outros, porque Sotelo sale uns partidos, fai vos partidos e todo, pero xa ten atrás aí a Fran Beltrán, a Moriba, dependendo do partido que se lle mete a un a outro. Quer dicir, hai que apretar. Entón, quer dicir, eu non me caso con un centro do campo Beltrán porque sí. No, para nada. Eu penso que cada partido pode ser para uns e para outros. Eu que sí que creo é que igual o máis titular en tanto por talento como por moitas cousas estando ben pode ser Moriba, para min pode ser Moriba, porque é un chaval que ten un físico envidiable, Falaban que ten un antes percorrido moi de grande, que facer un sabe, crowdfunding para fichalo. é Que que non a está ver, fichado, o partido que fixo Moriba con un 100% de pases con tiro ao pau, Penalti. tan influente, é que eso foi un espectáculo, o sea, Penalti provocado, que non se che olvide. penalti provocado tamén, quer dicir, Que se partido marca o moi mal. golazo, o zapatazo ese que se saca. Madre mía. Como O zapatazo, merecido. non o do pau que acaba en gol, que quer dicir que encima tamén tiro ao pau, senón o outro que lle mete un zambombazo e fai un paradón ao porteiro que mete medo, pero é que non sei, quer dicir, a mí o que máis me preocupa quizáis de todo estamos falando deste tema é que as palabras de Fran Beltrán non me gustaron nada. Bueno, rol de prensa iba a decir, non, é unha entrevista coa SER, creo, xa me acordo. É unha entrevista que lle fan, que el dice que ainda non está renovado, que cada un pode sacar as súas conclusións e todo iso, e a mí non me parece demasiado ben pois que o diga que o diga dese modo, entonces creo que aí está desacertado Fran Beltrán, e vou ser sincero, o sea, en plan, visto o que ten o Celta, se Fran Beltrán non está a gusto ou non quere, que decir, el di que está a gusto aquí, que quere seguir que todo iso, pero non sei, con esas palabras que dixo tampouco dá a entender que non sei, é que non sei o que quere. A mellor as negociacións tamén están por baixar un pouco o soldo que cobra, que creo que cobra un soldo bastante importante na plantilla, e o rendemento non é como para ser quero dicir, é un xogador importante na plantilla, pero tampouco creo que sea titularísimo, e creo que ao mellor pois, as renovacións van por ese tal, e se non se renova, pois será porque ao mellor pois, non se chegou a un acordo de certos cartos, e creo que a súa ficha está cerca de xogadores moito máis importantes. Non me han dicho nada, puede ser por mil motivos que cada uno saque sus propias conclusiones. Yo estoy contento en Vigo y quiero poner al Celta lo más arriba posible. Di o señor Francisco. Patinada. Ponlle o título que queiras que ti edes o periodista. Pero fora de lugar, e máis sendo un dos capitáns, pero sabes que pasa? Eu creo que tal como está o Celta económicamente, con cousas que seguramente nos perderemos, vendo o que pasa con Carreiro, vendo o que pasa con Alfon, eu penso que máis de un ten que estar aos teus collos de que lle tomen o pelo co tema contractual. E penso que xa é suficiente o que toreamos todo o ano a Fran Beltrán sendo un dos 8 ou 7 xogadores con máis partidos do Celta en primeira na historia, o ninguneo constante que moitas veces se lle fai, eu o primeiro, e igual pois xa un pouco acto de rebeldía de decir, bueno, eu estou aquí xogando todo con entrenadores un outro, e parece que ninguén se acorda de min. E creo que é algo que xa digo, que vai máis alá de Fran Beltrán e que estamos vendo con varios xogadores. Non sei se poden ir por aí os tiros, en cualquera caso, amigos, se levas o brazalete, non axuda a gañar 3-0 Villarreal e contar esta película. E tamén decir que aínda ten contrato actualmente, o sea, podes esperar ao verán que entras no último ano de contrato, pero Beltrán tamén ten que saber que Carreira está igual
pero acabando xa, Ajá. Alfon está igual, pero acabando xa, Jailson, aunque parece obvio, está igual, pero acabando xa, Manquillo, mellor non comentalo, pero está igual, pero acabando xa, que igual o que máis motivos ten de Guaita tamén, o que máis motivos ten de queixarse non é Fran Beltrán. Eu vou decir algo. Sinceramente, este tema non me preocupa. Teño, como persoa, he estado aquí 8 anos, teño moito cariño a Fran Beltrán, vino sendo un rapaz, deu todo pola camiseta, o sea, nada que reprochar e tal, pero para min, si se va, non é ningún drama, básicamente, porque se queremos tamén recortar escala salarial e tal, pois Beltrán non é dos máis altos, pero está na media alta. Para min, persoalmente, estou triste por un xogador do B que é o máis importante do equipo, con diferenza. Pero parece que non conta moito non polas capacidades, senón polo ben que está cubierto o posto. E eu, si se va Fran Beltrán, eu nin miraba o mercado ni nada. Outro. Miguel Román para arriba, Miguel creo, Román. sinceramente creo, que Miguel Román, subiendo ao primeiro equipo, fai o traballo que fai Fran Beltrán as mil maravillas. Sin desmerecer a Fran Beltrán, que o dito, teñole moito aprecio, é un xogador máis que válido, para min é titular indiscutible en 10 equipos de primeira, non é ningún paquete como tilda xente por aí. Outra cosa é que eu tire máis por un medio centro como a Damián, pero sei que para certos partidos pode vir moito mellor Fran Beltrán. Non quero desmerecerlo, pero para mí Miguel Román é un xogadorazo, vai ser un xogadorazo, o perfil Fran está aí. Igual sorprendeste porque non digo Burcio, sabes o que me gusta Burcio, pero para mí Burcio ten que ter un año máis de cocción, de momento. Burcio non é un perfil Fran Beltrán, Burcio é un perfil Ilais Moriba, ou últimamente Freddy o está poñendo na posición de central dereito, está cumplendo as mil maravillas. E ollo tamén con que teñamos aí que todos agardamos a Burcio na media, pero igual como central dereito é competencia de Javi, pois nos levamos as mans á cabeza. De momento os partidos que fixo, o sea, contra o Barcelona B fixo unha auténtica burrada de partido. O partido anterior contra o Tarazona, tamén de central dereito, é moi bo partido. Vésole moi ben nesa posición. Vais a meter o Fortuna en playoff? Como sustituto de Fran Beltrán, Miguel Román, Vais a meter o Fortuna en playoff? Pregúntasme si vai ou si quero. Si vai. Tamén quero eu. Non, pois eu non quero. E mira que eu son sempre optimista e tal, pero eu creo que ascender a segunda división con rapaces de 18 ou 19 anos... De meterse pola cola un playoff a ascender, ainda vamos con calma. Sí, pero se ascendes, que? Para min é un marrón. Mira que a xente di, ir a UEFA é un marrón pola plantilla que hai. Cala mellor. Outros anos, subir ao B para qué? Cala mellor. Para min, porque subir a segunda con Raúl Blanco, con Alfon, con Pablo Durán, o sea, xente feita e tal, para min sí que podes competir de verdade en segunda. Para min ir con Angelito Arcos, Iago Barreiros, Óscar Marcos e tal, para min, aínda que ten un futuro brillante, que son souvenirs todavía. Para min, o obxectivo, o ano que ven xa podemos empezar a falar de playoff. E dentro de 2, seguro, porque eu quero ver ao Fortuna en segunda. Pero para min este ano non é o ano, porque tes que trocar todo o equipo. Pero todo o equipo, porque non podes afrontar unha tempada en segunda con rapaces de 18 anos. Que é moi diferente a facelo con rapaces de 18 que de 21. Habrá algún de 18 que poda dar a talla de sobra na categoría, pero un equipo plagado de rapaces de 18 anos non. Entón metese ou non se mete? Que non. Que non se vai meter en playoff. Mitad de la tabla, tranquilos, vacacións largas, que se vayan de holidays, como dice o meu amigo Guillermo, o que retransmite a NBA,
que me ten enamorado con Anda e Miel de Holidays e xa está. E o ano que ven outro ano será. Pois co cariño que lle ten o señor Alex o Fortuna, eu, Mario Seijas, sei que tú lle tes un cariño especial a un home que leva os mismos goles que Iago Aspas, que xa é máximo goleador do Celta, que leva tamén as mesmas asistencias, non decían por aquí antes, e que leva 4 goles en 2 partidos. Borja Iglesias, non sei se é o que dixo acabar o partido de que este Celta de Claudio Giraldez, concretamente facendo fincapé no entrenador, no adestrador, chegoulle a cambiar a vida, pero un Borja Iglesias que empeza a enchufar así, eu creo que é un Maxi Gómez. O sea, levan todo o ano aportando seguramente con altos e baixos, pero como empeza a enchufar, temos un dianteiro para xogar Europa, realmente. A ver, eu penso que a Borja non, o sea, quero dicir, os números venenlle ben, porque obviamente está guai que marque goles e que nos dé puntos, quero dicir, desgraciadamente contra o Barça non puido acadar ningún punto, ou sea, non se puido acadar ningún punto, pero estivemos aí cerquiña e fixe un papelón. Non sería por Veus Borja, arriba, que non puntuamos. No, está claro, está claro. Pero dicir, pero volveu a mollar, pero a Borja, quero dicir, é que para min é fundamental que para o ano siga, non só polos goles que poida meter, senón porque o traballo que dá, o sea, quero dicir, a pelixa cos centrais, o traballo que fixo contra o Barça, porque estratégicamente el sempre foi intelixente, utilizouse como unha bolla, como pivote, chámalle como queiras, para sacar o balón e directamente xa de primeiras mover as dúas bandas, pero non só iso, despois cando hai equipos encerrados tamén é unha solución, e a maiores é que no vestuario vese que caeu de pé, que é un xogador que aporta moito, que é un xogador que fora do vestuario é un xogador que aporta á sociedade. Eu penso que por moitos motivos é un xogador que dá exemplo e que me gustaría ter e que me gustaría que siga lucindo hasta que poida a celeste. Eu sinceramente non teño nada máis que decir a favor de Borja. Eu sempre o defendín. Creo tamén que hai partidos nos que non debe xogar, que o mellor é mellor que xogue Pablo Durán ou que xogue outro compañeiro, porque pois polos espacios que nos deixan os rivais ou polo que poden dar as espaldas en desmarques e todo iso, como pode ser, eu que digo, Pablo Durán, por poñer un exemplo, ou incluso o Iago a veces, porque ten unha maneira diferente. O outro día se viu tamén xogando Iago con Fer, que poden ser compatibles e que nesa posición tamén pode xogar, pero que hai moitos partidos nos que para min, obviamente, Borja é fundamental a nivel futbolístico e despois durante todo o ano a nivel tanto dentro do vestuario como fora do vestuario é esencial. O sea, para min todo o ano é un xogador que para min é todo un exemplo e que me gustaría que vista a camiseta celeste todo o que poida. Paréceme, Mario, moi difícil, vendo como fala, vendo tamén o xeito no cual sale do Betis, vendo como está rendindo aquí, como parece que se atopa incluso no plano persoal, que non siga Borja Iglesias. O sea, non me imagino un Brao sin que tanto Celta como sobre todo Borja fagan absolutamente todo por seguir polo menos un ano máis. O sea, Bueno, hai poucos o tempo xogadores dirá. que teño máis claro que O van remar tanto un como outro. O meu vaticinio, a ver, se daqui ao final de Liga marca 3 goles máis, pois olvidádevos de que o Betis vai pedir algo de cartas por el seguro. Pero se non marca máis goles, aínda que aporte, quer decir, aportando traballo e tal, pero se non marca máis goles, eu estou casi convencido 100% de que o Betis, quedándolle un ano podendo rascar moi poucos míseros euros, coa edad que ten Borja e todo, que rescindiría contrato porque a súa nómina é moi alta, e que rescindiría contrato e sairía libre, eu penso que vamos, casi eu diría que un 90% ou algo. Que pasa? Pois que iso que claro, se as cifras de goles aumentan, os do Betis non son parvos e van pedir, sobre todo vendo que por Iker Losada tamén piden el oro e el moro, o sea, non é un equipo que sexan parvos, entonces, pues bueno, o tempo dirá a ver que pasa. Tú confías, Alex? Queres confiar tamén? A ver, sí, a ver, eu creo que Borja remata aquí.
non sei se vai ser o 1 de xulio ou o 31 de agosto, pero eu creo que remata aquí. O Betis vai se subir as barbas, pero tenas de perder. Hoxe en día, cun xogador en último ano de contrato, se ten un salario alto, outra cosa é que sea Iker. Iker está en último ano de contrato e se o Betis se pone que non, pois non, e xa está. Pero Borja, o Betis non se vai comer o salario de Borja porque sí. Entón, non sei. Non sei que pasará, pero sei que Borja se quere quedar aquí, e Claudio quere, parece que é así, vai quedar aquí e coas declaracións o deixou claro. O sea, non contemplo que Borja non siga o ano que ven. Vaya. E a min sinceramente emocionoume moito as súas declaracións porque tiña a voz cortada de que iba a empezar a chorar e iso é de persoa que o ha pasado moi mal. Alégrome moito do que le pasa a Borja, de todo o que le pase, porque para mí é unha persona espectacular e exemplar. Fai falta máis persoas como el, xa aparte do plano futbolístico, persoas que se mosen polas cosas realmente importantes, que non hai tantas, que os futbolistas, os xogadores de baloncesto, os actores e tal viven na súa burbuja, e só hai 5 que se saen de tono, por así chamalo. Eu creo que son máis que necesarios porque son exemplos para moitas persoas e tal, e para mí é un orgullo ter unha persoa como Borja, que da igual lo que digan de él, que él defende os seus ideais a tope, o fai público cando na súa comodidade de persoa rica preferiría non meterse en fregados, por así chamalo, xa. Así que Borja iba a estar na fase da liguilla da Conference. A ver, ou un pouco máis arriba, veremos. Dinos por aquí Xandre Blumún que deixate de Conference. Mira que hoxe veño de verde, verde Deixate de a ver, as contas es que para min eu respecto todas as opinións. Eu non sei para que queremos cartos e mirando competicións. A ver, nos vai exigir moito menos a Conference para a Liga. E non só iso. Pero a quen lle importa chegar a semis de Conference? Pero por que semis? Ti sabes cales van ser os rivais? Porque eu non só sigo... A ver, eu como pionero do Celta en Conference, do 26 de xulio de 2024 ás 1:27 da madrugada, eu como pionero, eu estou posto noutras ligas. De Inglaterra van a ir Bournemouth ou Brighton. Que poden eliminarche? Sí, pero podes gañar perfectamente. É dicir, na Conference non vai estar o Chelsea, Bournemouth ou Brighton, unha de dous. Vale? En Alemania tes o Friburgo. A ver, pode dar o susto ao Dortmund, pero o Dortmund está descolgado e o Friburgo que manteña o E do tipo. Manchester City que me dices en Europa League? Que pode ser tamén. Non te gustaría? Non te gustaría? Este tío solo quere metal, xogar contra equipos rumanos e pelacos. No, pero ten toda a razón, Alex. O sea, vas aí e podes meter os rapaces a competir, podes ir formando os rapaces, dándolle minutos para que esteñan rodados, para que vayan collendo galóns en competicións europeas. Para min, este ano, sería ideal que entrar en Conference e vamos, gañar a Conference, cojones, gañala. E o ano seguinte xa vas a Europa League. Eso es que gañas a Conference, o sea, que é o título máis sinxelo na historia do Celta, os repito, porque vamos a xogar unha competición. Bueno, sinxelo, Se Madrid, Barcelona e tal, sí, sinxelo, no, eu digo sinxelo sin comillas, porque a Copa do Rei tes a Madrid, Barcelona, Atlético, que un se va a caer seguro, bueno, Sevilla, Villarreal e tal. Na Conference non digo que vai ser sinxelo, é o máis sinxelo. A Copa do Rei para o Celta en España moi difícil, a Liga moi difícil, e a UEFA pois Manchester United, recordo nos seus tempos Liverpool, Juventus, Barcelona, e a UEFA sempre hai algún dos top de Europa que ten unha mala temporada e tal. Repito, en Francia vai ir a Conference o Estrasburgo, imagínate unha Conference e os teus rivais máis peligrosos son Estrasburgo. Eu lle quero ganar a Roma en Balaídos, que non lle quero ganar o Estrasburgo.
Estrasburgo, Brighton, Roma, Lazio, Roma, Nah, pero ponle eu, que non, é o Friburgo. pero o meu tema non é porque señan equipos máis grandes ou máis pequenos. Eu para min o meu tema e o que eu de verdade sinto é que o que hai que seguir formando rapaces, porque son rapaces que son moi novos, que teñen 21 anos, que hai rapaces con 18, que hai rapaces con moi poucos anos, que nesos partidos lle podes ir dando minutos, formando, que os chavales teñan contentos, que tamén os menos habituais veteranos, estilo, pues, bueno, para ano igual non está Jailson, pero, joder, eu que Pero sei, no, Mario, non infravalore, o sea, vimos de ver calquera outro xogador, o que Joel entón, Lago fai en Montjuic con 2 ratos en correcto, primeira vale, división. Non pensemos en que esta xente solo pode xogar 30 minutos contra o no, Jagiellonia de turno. pero vamos a ver, pero ninguén está dicindo iso, pero é que se tú xogas o partido inteiro contra o Jagiellonia, o seguinte partido vai xogar outro compañeiro que lle beneficia ben e vai poder pillar minutos todo o mundo. Da igual quen xogue en que partido. O que estou dicindo é que é unha putada, por exemplo, non ver que Damián non ten máis minutos, porque podría ter máis minutos. Pois E en se Europa houvese League non os Conference League, tería. pero outro Aí nivel, eu é que é outro nivel, non iso. En plan, para min, entón, o tema é que para min o Conference é ideal, para seguir formando, incluso Pero se é que queres subir entonces algún rapaz, estamos queres falando subir de que a algún Conference rapaz, League é un pero non me campamento. interrumpas, hombre, non me interrumpas, Pero joder. a que te silencie Non aquí me inmediatamente. interrumpas. Tú non eres consciente que isto é a dictadura. Pero vamos a ver, estadesme tratando a Conference League como a Arosa Cup para que No, xoguen os nenos e no. despois queremos gañar a Conference. Pero como os nenos, ó. Estou dicindo que así pódese competir, pero ademais podes meter os rapaces con máis minutos e ter equipos máis modestos, joder, para darlle descanso tanto a Yago como a que enseña, joder. Mira, E aparte, o que quero decir a é que incluso Conference podes coller un rapaz, pois como Burcio ou como outros por aí que teñen un talentazo e xa lle podes ir dar minutos no primeiro equipo de algún modo, joder. Entonces, estou falando a nivel formar non só para os que xa están no primeiro equipo, sino tamén para o B, sino para moitas cousas. Estamos falando de formación para que para o ano seguinte máis ou en 2 o Celta xa compita por cousas moito máis grandes. Entonces, eu penso que de entrar en Europa tal e como están as cousas económicamente, tal e como están as cousas con rapaces que temos e todo, sería ideal. Ideal, e sería o de verdad para min importante, porque terías competicións para darlle minutos a todo o mundo, para que se vayan formando e para seguir mirando cara arriba, pouco a pouco. Ahora, se te metes na Conference e queres competila, jodidos vamos, porque, quer dicir, vai haber equipos moito máis potentes, vas a ter que sufrir moitísimo máis, vas a ter que meter xogadores máis importantes porque van a querer xogar, porque, quer dicir, tú que crees? Que non vai querer xogar Aspas ou X contra equipos, pois eu que sei, se che toca xogar contra... Claro que vai querer xogar, pero que ao seguinte partido, que é o Villarreal, pois tamén vai querer xogar. Entonces, quer dicir, penso que este debería ser un ano máis de tránsito, estaría moito mellor. Despois, o ano seguinte, que ganas a Conference ou que sigues facendo un ano espectacular e te metes en Europa, pois vale, vamos a Europa League, pero no, pero eu ano que penso ven este haberá ano, outro rapaz de este 16 ano, anos este que ano teña que como xogar a comenzo, Conference. este ano como comenzo, no. Este ano como comenzo creo que estaría ben en Conference. Eres un cabezón, Pablo, me cago en Dios. No, é que A ver, te acabas de soltar unha parrafada, non te interrumpo e sigues sin convencerme absolutamente de nada. Porque eu prefiro que Hugo Burcio xogue contra o Mirandés a xornada 4 que non que vaya nunhos octavos de final a Polonia e quedemos fora. Ou quedemos fora na ronda previa, que cuidado a ronda previa que eso carga o diablo. Que estamos... Bueno, pasou o Osasuna, non? Pasou o Pois Osasuna está. co Brujas. Pois aí está. Bueno, pero... A ver, eu neste debate sí que estou con Pablo. Eu creo que se a única o único objetivo é minutos aos rapaces, eu creo que a ver, falta menos talento. A ver, un momento. Como que único objetivo? É que non me entendedes un carallo, tío. Escolledes o que queredes escoitar. Home, o objetivo é competir sempre. Ti dixiste, non, pero primeiro os minutos claro, de rapaces, pero ten que ser do máis importante, quer decir, obviamente competir, é dicir, eu saio ao campo de fútbol, eu xogo o Monopoly, eu compito, me cago en Dios. Quer dicir, pero al minuto 1, quer dicir, o que seña. Despois,
quero decir que o máis beneficioso, o primeiro debería ser pois unha Conference League, porque creo que aí se poden formar mellor, nada máis. Pero vamos a ir a Europa Pois despois de eu, tantos anos para Mario, formar rapaces. Aquí isto é... Eu non... eu creo, Pablo, déixame falar. Eu creo que os rapaces van a aprender máis nun Olympique de Lyon Celta que nun, non sei, Lechia Celta, vale? Inda Pero que a ver, xoquen menos. para min, o primeiro obxectivo, si quero a Conference antes que a UEFA, é por qué? Porque tes a oportunidade de gañala. E non, sinceramente, e non porque para min o primeiro, o sea, eu non cambio, non troco un título co momento que estamos vivendo, como cos canteráns, con todo, pero como di Borja Iglesias, que ten moitas lecturas, é de ben nacido ser agradecido. E para min, sinceramente, e o digo ahora, é que me cague o celtismo a trompadas. Mario debería ser moito máis cando agradecido, ten razón. Pero para min, eu prefiro que o ano que ven levante a Conference League Iago Aspas que dentro de 3 anos levante a Champions League ou a Liga Jesús, hostia. outro xogador. Sí, porque para min é de ben nacido ser agradecido. E para min, o gran culpable xunto a Claudio Xiraldez, pero o primeiro culpable de que hoxe estemos así é Iago Aspas. Porque se hubiésemos descendido en cada ano que podíamos haber descendido, igual Damián, en vez de no filial do Celta, estaba no filial do Villarreal, que eso xa o vivimos, igual Hugo Álvarez, en vez de no filial do Celta, estaba no filial da Real Sociedade, outro noutro sitio. E Claudio Giraldez no filial do Atlético de Madrid. Porque non é o mismo o Celta establecido en primeira 13 anos que o Celta baixando a segunda no 2019 e a ver si subes, que iso é claro, somos o Celta, estamos aneados económicamente, subimos, sí, díselo ao Zaragoza, díselo ao Coruña e díselo ao Celta os 5 anos que eu traguei merda como un gorrino, esos 5 anos en segunda. Como nos vamos polas ramas, Non, pero é verdade. A ver, eu estou razonando por que quero a Conference, porque quero que Iago Aspas levante un título coa camisola do Celta. E para min, eso é o primeiro. Eso, máis que a formación dos rapaces, porque os rapaces poden formarse de moitas cousas máis, e temos un adestrador ideal para eso, porque este ano non han deixado de formarse Javi Rodríguez, Damián, tal e cual, non porque non sei, a principal razón para mí é Iago Aspas levantando un título. Como teño máis posibilidades de que Iago Aspas levante un título? Yendo a Conference. Punto, non hai máis. Para min, sinceramente, como sou agradecido, non é o mismo o título que me queiras poner, unha Intertoto levantada por Iago Aspas coa camiseta que tanto loitou por defender, que unha Champions con Gabri Veiga, que mira que le teño aprecio a Gabri Veiga, o Hugo Álvarez, o Damián, o quen que me queras poner, porque a mí eu prefiro, o sea, eu quero que Iago Aspas levante un título coa camisola do Celta e o trofeo Cidade de Vigo non me vale. Bueno, Iago Aspas, repito, como que non teño o discurso conmigo. Iago Aspas. Como quedamos fora de Europa, pois xa se acaba esta historia. Tanto aquí falando todo o ano de Conference ou de Europa League, e ainda nos falta meternos. Pero bueno, la Conference é unha patata, din por aquí. A miña... Bueno, en fin, é un debate de nunca acabar. Mario Seijas xa pasa de todo. Puxo unha película aí ao lado. Non podo paisar, o sea, eu respecto sempre, pero hai comentarios que, a ver, que somos o Celta de Vigo, pero que has levantado ti para decir que a Conference é unha patata, por favor? Que hemos levantado para ir con esos aires de grandeza? Es que logo criticamos aos coruños, aos béticos que están picados con Borja Iglesias e sabeo, sí, pero nos tenemos 4 títulos, pois ben, o sea, por favor, que somos, o sea, que a Conference League para o Celta, si o Celta levanta a Conference League, esa patata, somos conscientes de que o momento máis mítico da historia do Celta, o sea, a ver, es que non sei, eu penso que estou falando con aficionados do Barça ou do Madrid que dicen, va, la UEFA para qué? O sea, joder, que somos o Celta, no, o sea, pero é que eu penso, Alex, que hai unha diferencia moi grande entre querer clasificarse a Conference e gañar a Conference, porque pensamos que tal, e igual nos pinta a cara cualquier matado nun mércoles malo que Guaita traga unha e acabouse, díxete de historia.
Vale. As eliminatorias son a dobre partido, entón xa ten que facer 2 partidos malo, e a fase liguilla é o que ten, que nunha fase de grupos ten 2 días tontos e pode ser, pero a liguilla que van 36 equipos e tes que quedar dos 24 primeiros, por favor, dos 24 primeiros tes que quedar. Que o Betis hubese clasificado a semifinales co Betis B. O sea, estamos vendo a ver, os cuartos de final, xa non vou decir a liguilla, os cuartos de final veu a xente os nomes que tivo a conferir nos cuartos de final. O sea, que eu me metí en un cuartos de final rápido e bien a Djurgardens, e o Djurgardens está en semifinais. O sea, por favor, Bueno, en sabes? fin, O sea, que sí, que deixemos de lucubrar pero, que ainda queda moito peso. vamos a ir a conference con miedo de que nos eliminen, a UEFA ni nos presentamos. O sea, En fin, si vamos por eu cuanto máis para arriba mellor, Non sei. é a miña opinión, realmente. Penso que son anos que veñen unha vez cada moito tempo, que hai que disfrutar, e disfruto bastante máis contra Roma ou contra o Manchester City ou o a Roma United a vas que a tener a non. conference. Bueno, pois A Roma va a ir a conference. contra a o que UEFA no. queras, contra o que queras, pero Una xa final Europa League foi Celta-Roma, un pouco equipo. trapalleira, foi un pouco trapalleira Europa League, non hasta o Manchester United. Sí que é certo que viu o Ajax aquí en fase de grupos, pero moito Standard de Lieja, Panathinaikos, Genk, Krasnodar, Sí, pero todos un pouco. o Krasnodar da Baloita, o Shakhtar estivemos aquí, o Genk, si non é por un tal Pionesisto tamén nos manda para casa. E que marcador 360 do Krasnodar, Sí, señor, sí, señor. Como lle copiou o Celta aí como Turini ca camiseta de adestramento da U de Ourense. Espectacular, espectacular. Pero que a colleja de Hugo Mayo a Claesson é incomparable. Eso é o máis grande, ves? Eu non vexo a Hugo Burcio pegándolle unha colleja a ningún romano. É polo que eu non... Dous palabras. Joel Lago. Algún decía por aquí antes de empezar que Joel Lago era un pouco Gustavo Cabral do futuro. Estaría ben. Pero mellor xogador. Sí, eu creo que vamos a ver moito máis, o sea, o que viu polo menos os partidos de Fortuna, un xogador moito máis estable, moito máis regular. Cabral era bastante irregular, o sea, tanto facía partidos moi bons como tamén libraba algunhas veces algunha ida de olla de cuidado. Sobre todo sacando o balón, vamos. Oye, unha dúbida volvendo á realidade, de novo. Unha opinión do partido de Iago Aspas. Partidazo. Na súa liña, frouxo, ben, está pa eso, Moi ben. xogando de punta con Fer López de un lado, partido xa estaba acabado. Opinión. Digamos, para min, Claudio non sacou a Iago Aspas, sacou a carta do FIFA de Iago Aspas de 2019. Hostia. Con 93 de media, aí, dribbling 88, incluso, pero a ver, 95. penso que son boas noticias para o celtismo porque de verdad volvimos a ver un Iago Aspas moito máis activo, máis rápido nos sprints, asociativo. De feito, no penalti que lle fai a Ilais Moriba fai unha parede con Iago, que Iago está moi fino entre liñas e lle fai unha parede perfecta e todo iso. E non só iso, o sea, véselle fresco a hora de intentar buscar portería, como no tiro ese que tira de primeiras Estapillo, e quizáis pois o tema de que ahora ten, pois, por exemplo, a Fer pisándolle os talóns e quitando de tal, penso que a Iago lle ben para que esteña vivo. Quero dicir, unha das cousas que te fai mover, se non tes competencia, o sea, Iago sempre vai a ser Iago. Estamos todos en que sí que obviamente sabemos que o vai dar todo polo escudo, pero cando tes un rapaz que che ven tocando o carallo, non en mal sentido, ni moito menos, pero que se ten que poñer as pilas porque senón o rapaz tal, el tamén quere xogar, eu penso que a Iago lle motiva, lle ben. Eu penso que ahora mismo simplemente era que viña dunha lesión, tiña que facer unha recuperación, e cos anos, obviamente as recuperacións son máis largas, e ahora que está empezando a pillar outra vez o ritmo, pois xa se está vendo outra vez ahora
máis activo mellor, e para min é unha boa nova porque o necesitamos para estes partidos a tope. Alex? Algo máis que engadir máis alá da carta do Pois, FIFA de 2019? sí, que no meu grupo de WhatsApp xa estaban subilando a Iago toda a semana. A min reconfortame ver este Iago, direi. Entraba máis dúbidas de Ai, decir, bueno, o normal é que xa tal, pero o partido estaba moito para eso seguramente, pero é que cada pelota que toca é outra historia. Vese que Eu non entrei en ninguna trifulca porque eu veño servido xa de Alfon e tal e cual, pero eu quero paz polo menos un mes e logo xa me poño guerreiro outra vez, pero eu paso ya, a non ser que se caguen unha filla mía, xa teño os dedos desgastados xa de escribir. Eu non entrei no de que Iago estaba retirado, o sea, bueno, na etapa final, que xa non vamos a ver a Chago non sei que sobralle a última tempada que renovou e tal. A ver, es que acaba de salir dunha lesión, eu creo que o dicen tamén por aquí, unha lesión non é o mismo recuperar con 27 anos que con 36. Entón, tempo, que a Iago Aspas precisamente coller a forma é o que le costa. Que de 10 tempadas que leva no Celta en primeira, non sei, tempada arriba, tempada abaixo, comenzou ben a tempada 1 ou 2 anos. O sea, tranquilidade, que vai coller a súa forma. E que hai futbolistas, se me dis, por exemplo, Cristiano Ronaldo, que vive do físico, pois sí, a unha idade xa se empeza a ir 8 partidos costa abajo, cuidado. Pero Iago Aspas, que é talento puro, como pode ser Messi, como pode ser que non le fai falta correr, que Iago Aspas vai seguir sendo bo e o mellor xogador do Celta hasta que decida retirarse. O sea, tranquilos. Non teño máis que añadir, pero que a estas alturas o bo nivel de Iago sea unha sorpresa, pois non sei ata que punto é sorpresa. Levaba 2 meses desastrosos, ele é o primeiro que o sabe, pero vai chegar. Eu non serei o celtista que dé a Iago Aspas por muerto, porque eu con 43 anos vou seguir queriéndolo no campo, aunque non se mova, para con perdón, que presione o que presiona a Mingueza e que este aí, esa está, e me sirve. Jatalim recorda por aquí que 5 dos 9 goles son de penalti. Creo que non é pouco pa vendo como lle pega Aspas os penaltis. Falaremos de máis acerto ou menos, pero hai que metelos. E con todo iso, oye, unha tempada máis, seguramente das máis frouxas da súa carreira, polo menos desde que viste a camiseta do Celta, e vai seguramente chegar outra vez aos dobles dígitos de goles. É que é un xogador que parece que se acaba constantemente, pero que está aí sempre. Lidera, levántase no banquillo, e seguro que Fer López aprende todos os días de 4 cousas que lle di Iago. É moi osado seguramente dudar dun xogador así, pero con todo isto digo que a min o outro día reconfortoume ver que é unha etapa, é un tránsito. O que estábamos vendo de Iago, momentos realmente frouxos. Creo que ainda, bueno, que non hai que ser catastrofistas nin moito menos. Faltou o gol ese, si lle chega a pegar desde o medio campo, bueno, non é medio campo, pero desde tomar por saco e o clava, cuidado. É a mítica que intenta. Eu creo que non meteu nunca un gol así, pero sempre fai un ui. Non sei. Eu aí vexo felicidade. Bueno, non sei. Xa a xente do chat eu se me perdín porque no debate ese de Conference Europa League tamén se perderon. Matías Maradei di, siendo sincero, hoy Iago está para los últimos 20 minutos. Físicamente no lo veo rápido y el fútbol de hoy es velocidad física y mental. Y Iago tiene velocidad mental, pero físicamente hoy está maso. Bueno. Más o menos. Puede ser. Más o menos, puede ser. Xogando con Fer López, estando en punta.
os últimos días de Iago xogando fútbol van ser aí? Podría ser, non? Non ten Non esa... se sabe, quero dicir, eu non sei, quero dicir, se o Celta entra en Europa, eu vamos, creo que 100% que Iago que ainda vai botar un ano máis e todo iso, pero eu tampouco vería descabellado que Iago, despois de facer unha gran tempada este ano, o Celta e todo iso e tal, que diga, pois hasta aquí cheguei, porque ao mellor pois tamén hai que pensar en que o tema ese da lesión da espalda que sempre lle estuvo tocando as narices, non se acabou de ver en moitos momentos ao 100%, e el dixo que sempre que poida aportar vai estar, el sigue aportando, pero a ver onde chega a súa cabeza. Eu gallá siga outro ano máis, polo menos, hasta que o corpo lle aguante, hasta que poida cuidarse todo iso, pero bueno, non sei se os últimos minutos van a ser así, quer dicir, eu creo que si chegamos a Europa e xoga, vámola a ver pois, tanto no lado dereito como no centro da dianteira seguro, pero despois a ver. Eu creo que a súa posición vai ser a de sempre. Eu creo que o de agora é circunstancial. Pablo Durán chegaba moi tocado físicamente a este partido Mm. e Borja precisaba descanso, pero eu estou convencido de que o ano que ven os dianteiros do Celta van ser Borja Iglesias, Pablo Durán e o titular, o suposto titular, e Iago Aspas vai volver a media punta, que é onde máis dano fai. Unha dúbida Eu que creo teño. que máis faltas efectivos. A ver, Xiralde di que é un recurso Iago ten cousas para xogar aí que podes vir ben, sí, hasta aí ben, pero creo que é un recurso porque cando non hai outra, entre comillas, pero o posto de Iago está máis que demostrado, salvo a tempada esta de Mario Bermejo media punta e Iago punta que se inventa Paco Herrera, pero Iago é para xogar de cara a portería e non de costas. Antes de pasar co medallero, quero abrir un melón que comenta por aquí Miguel TM. ¿Y qué me decís de Starfelt? ¿El Celta no sale mejor ahora desde atrás? Falando da salida de balón. Eu A boto ver, moito de menos o a Starfelt. ver, a ver, a ver. O sea, vou romper unha lanza en favor deste comentario porque sí que creo que é verdad que sí que o Celta sale mellor e que conserva incluso mellor o balón. Ahora, tamén vou dicir outra cousa. Os partidos de Starfelt a nivel defensivo son tan superlativos que cubren un pouco esa falta de... O sea, cubren un pouco, no, cubren bastante esa falta de saída de balón. Moita máis Con esto, contundencia. con esto tamén quero decir que se chegase unha oferta importante da Premier, eu non tería, vamos, cero dudas en vendelo. O sea, porque, máis que nada porque é iso, porque Claudio necesita un central que sí que seña contundente, pero que teña uns mínimos de saída de balón que creo que a Starfelt faltanlle. Por iso tamén a Edu creo que non tivo a oportunidade que puido ter con Claudio, porque independientemente da lesión, eu creo que a Edu cos pés aínda é inferior a Starfelt, o sea, estamos falando de xogadores pois que contra o balón que lles costa. Eu creo que o fútbol de Giraldez pasa por saber defender con balón sempre. Entonces, claro que son xogadores moi óptimos e moi bons para o Celta, pero que os perfis que lle gustan e que seguramente quere Claudio van a ser seguramente outros noutro momento. Con isto, non estou dicindo ahora mismo que Starfelt teña que ser suplente ou cousas así. Para min ahora mismo Starfelt é titularísimo, non hai, o sea, non hai debate ningún. Pero bueno, si hai que de cara a futuro, pues si algo un plantexamento inteligente o tema de que bueno, o tema de saída de balón de Starfelt hai que melloralo en algún sentido ou que se Starfelt se vai, cero preocupacións porque vai haber outros xogadores que poidan cumplir con iso. Mismo Joel Lago me parece que saca o balón moitísimo mellor que 1000 veces mellor que Bueno, pero... Starfelt. É que eu non sei se pegamos moito de que nos gustan os rapaces. O sea, hai que ter un pouco de todo, ¿no? Realmente. No por la sencilla razón de que creo, sinceramente creo que os rapaces gustanos, pero porque tamén Se fan levase gustar. moito tempo
lévase moito tempo traballando con eles, saben o que hai que facer e deixan a piel no campo. Eu para traer unha medianía que despois encima nin se deixa a piel no campo e que se o día de mañá se descendo Celta lle tira dun pé porque el se vai ir a outro lado, pois eu que queres que che diga? Pois sí. Entón, por iso me gustan tanto os cativos, porque sei que o que van rendir, porque sei o celtismo que mamaron e porque van a deixar a piel sempre nos partidos. Ollo falando de fichajes, Gonzalo Vieira apunta 2 nomes. Eu teño pesquisados procurado o Daniel Birliega do FCSB, entendo que é o Steaua de Bucarest, ou o Rómulo Cardoso do Gostepe. Parecenme interesantes. Pois Gonzalo Vieira, espero que o sean, porque eu desde logo casi non sei nin pronunciar os nomes dos equipos. Hai que fichar a este tío, Non hai que fichar os centrales, hai que fichar a Gonzalo para que nos veña a falar. Gonzalo debe ser o noso... Foixeme o nome, tío. O E ti vais noso... che todo. Como É se... da Pablo. Como... É da. como... No, son as horas. Son as horas. O noso Marcelo Soutullo. Hostia. Onde se me vai a cabeza, Onde se me vai a Madre cabeza? mía, Marcelo. Marcelo será dele? Soutullo. Que fenómeno, macho, que fenómeno. Unha vez, hai pouco, vino nunha foto que subiu Alfonso Rueda nunha banda de gaitas. Aí está o tío, O Marcelo Soutullo, que fenómeno. Xorxe Paz, antes de nada, por abrir xa o último debate, rápidamente, dice: abrendo melón de ventas, que xogadores poderían deixar cartos este ano no club aínda que non queiramos? O meu penso que todos os canteiráns, lóxicamente, especialmente Fer López, eu Sotelo, posiblemente. E Bueno, despois está o non hai nome de, de Mingueza. que ninguén descarte a Javi Rodríguez, porque un rapaz que cunha erupción así, central dereito, novo tal, con esa boa saída de balón, tal, ten un bon cartel por aí, pode que aparece algún clube que poida apostar, quer decir, hai nomes que igual ten máis sentido que outros, porque quer decir, vai ser moito máis difícil, como non xogaron tanto, foron irregularmente, pensar en que Sotelo ou Damián poidan sair, pero rapaces como Javi Rodríguez, que foi nas alineacións é bastante constante, Sí, eu penso sí. que é un xogador moi a ter en conta para que poidan chegar con unha boa oferta, sobre todo nesas posicións, quer decir, porque el pode xogar de central e de lateral, e iso hai moitos clubes da Premier que o valoran. Efectivamente. Para min, pero a anos luz, o que máis cartel ten, pero a anos luz do seguinte é Javi Rodríguez. E polo que di Mario, porque sí, estamos aquí con Fer López, xa empeza a hablar Miguel Quintana e non sei quen de Fer López, pero Fer López tivo 4 ratos en primeira. Javi Rodríguez estamos falando que dende o comenzo de Liga está a ser un xogador pero brutal. Que non está desentonando para nada, incluso discutindo ser o mellor do Celta xunto a Marcos Alonso, que non hubo tanta diferencia, así que Marcos Alonso se le nota esa veteranía, ese todo de veterano, pero Javi Rodríguez é unha cosa moi seria, eu descarto totalmente que veña un equipo con 20 millones para hacer López, pero para min empezo a pensar que para certos equipos 20 millóns por Javi Rodríguez son poucos. Polo tema da regularidade, porque se Damián houvese seguido como ao principio de tempada, pois podería ser. Se Hugo Álvarez tamén, que ten moi boas cifras para ser carrileiro, pero a Hugo Álvarez tivo lesións, Damián o tema do pai e tal, para min o único canteirán polo que poden deixar moita pasta é Javi Rodríguez, porque Fer López hasta hace 2 meses estaba en primeira red. E logo outros tipos con cartel, pois os de sempre, Mingueza e Likes, con Mercalo e logo sacar pasta. Efectivamente. Beltrán tamén, coas declaracións último ano, se o Celta decide que é o mellor, pois igual buscas que Beltrán parece veterán, pero ten 25 anos, que por Beltrán incluso estando en último ano de contrato, 6, 7, 8 bueno, 8 igual é moito, o sea, para como está a liga, pero pode sacar tamén pasta. Que estás vendo, Mario? E ollo tamén con Starfield, que non é tan estou mirando os xogadores do Celta que quedan en último ano de contrato. Pensei que estaba vendo unha serie ou algo.
No. Estaría ben, Ou como Alisson. Todos os goles da tempada 97-98 do Celta de Vigo. No, pero estou... Quero dicir, claro, estou mirando cousas. O que pasa é que o tema dos salarios varía moito de páxinas a outras. Pero bueno, é o tema de pensar en plan... non sei, pero por exemplo, extrañame moito que a tempada que leva a carreira que non tiña moitas motas. A información que me chegou así por norma xeral é que el sí que quere renovar e que está moi tranquilo e que van a chegar a un acordo a final de temporada o que sona. En plan, con toda tranquilidade. Todo o contrario que con Alfin, claro, pero bueno. Pero claro, estou un pouco aí mirando. Claro, Marcos Alonso sí que renova, pero bueno, liberamos a Javier Manquillo, que tamén non sei a ficha tampouco, pero quero dicir, ten que ser mínimo 1 millonciño limpo seguro. Pode ser. Venda Premier ou por aí. Non sei que se vai a facer con Jailson. Xa ten 29 anos, é un xogador, para min é prescindible porque os rapaces que veñen apurando por detrás. Vicente Guaita, eu sentindo moito, pero é un xogador que Xa deu. é un porteiro que é correcto, pero é que estamos falando de que cobra 2 millóns e pouco limpo, según parece. Vindo moito, con esa ficha da Parece No, moito. seguro, sí, venda Premier na maioría. Entón, un xogador que te cobra 2 millóns e pouco limpos, non vas a renovar por ese precio, e por moito menos tampouco creo que vai a renovar. E xa non é iso, o sea, ten 38 anos Vicente Guaita, o sea, estamos obligados a mirar a portería sí ou sí. E despois, que decir, era por mirar se había algún en concreto que se puidera ir tamén libre porque non lo ficharan de que se quede libre, pero só está o caso máis ben de carreira e o resto que decir son todo cesións, esperen, está Carreira, Manquillo e Jailson que tampouco A ver como queda, eu creo que vai ser un bravo longuiño, a verdad. Gonzalo Vieira decía por aquí que o Celta ten que vender Mingueza e despois Manu Sánchez, Carles, Unai, Aidú, Risti, Cervi, Doutor. Home, que se empezamos a sacar diñeiro de aí é un golazo ontolóxico. Eu vou decir unha cousa, que falar da finanza do Celta sempre Baladí, sabe Dios. Todos sabemos, pero a principio de tempada, para manter o límite salarial, falábase de que hai que vender por 34 millóns. A min o relato de Larsen non me sirve de ninguna maneira. Han intentado vendérmela de mil maneiras, pero non, porque si o de Larsen o cobramos agora, a final de ano, se supone que eso vale para os 34 millóns, pero imaginemos que no, iso non pasa, vale, acabas de vender a Dubicas por 14 millóns, polo tanto, só quedan 20, a nada que saques por Unai, por Carles, por tal, liberando salarios e unha venta medio baixa, está feito a cousa. A Bamba tamén sacastes 2-3 millóns, non me acordo. Entón, estamos falando xa de que faltan 16 millóns tal. A nada que vendas todo o que sobra entre comillas, pero os descartes. O sea, Manu Sánchez ten cartel. A Manu Sánchez, pois 3, 4, 5 millóns pode sacarlle. Eidú, un par de millóns, doeme no alma. Vamos, teño aquí diante. E logo te bajas de Pablo. Pero che digo, espera, porque teño aí diante, entonces vamos por orden. En plan, vamos facendo as cuentas de canto podemos sacar por as ventas de tal. Unai Núñez, canto lle podemos sacar? 0. No, 3. 3 kilos. 3. Venga, 3. Vai sumando, Pablo. Vemos, 3. Siguiente. Joseph Aidú. 500.000. Sendo realistas, un milloncillo sácaselle para calquer outro lado. Manu Sánchez. 2. 1,5. 1,5. No, máis. No, imposible. 4 sacan. Bueno. Ten 24 anos, titular indiscutible no Alavés, 5 tempadas en primeira. Non paga nadie 4 kilos por Manu Sánchez, por Dios. Sí, eu penso que sí. Sacas.
Eu penso que 4 kilos eu Vale, sacas. veña, Manu Sánchez, 12 millóns. Seguimos, cuántos máis? Mijailo Ristic. Mijailo Ristic, rescisión, nada. Rescisión, fuera, vale. Vale. Luca de la Torre. 500.000. No, Vale. eu penso que... Eu creo que 1,5 millón, 2 millóns, Sí, porque Pero, por favor, ¿dónde? A ver, Pablo, na MLS sí que ten cartel. Eu penso que ali van pagar por lo menos 2 millóns páganos. O sea, van la pagar selección máis de por Luca de Estados la Unidos. Torre que por Miguel Rodríguez. Van pagar máis. Sí, Pois é que Miguel Rodríguez é un canteirán que saiu de aí e non tal, pero Luca de la Torre vai coa selección de Estados Unidos. e de San Diego e os clubes de Estados Unidos non están mal de pasta. É un xogador inferior e peor, sí, pero simplemente polo caché parece unha Vale, chorrada, vale, pero ¿cuánto, sí, cuánto seguramente. decides? ¿Cuánto decides? Porque vamos... A ver, oiche, que me estás contando? Eu Por creo cantos... que 2 millóns sácanse. Sí, 2 O millóns. mesmo que 2 por millóns. pasta. Vale, siguiente. Carlos Doutor, Difícil. Rescisión. De 500.000 non subo. 500.000 máximo. Sí. Eu digo cero. Probablemente hizo rescisión. Ou cero, rescisión, sí. Franco Chervi. Uno como moitísimo. Pero Salario alto e moitos anos en xogar Eu vi regularmente. un ano. Un millón. Un millón e xa. Venga. Carles Pérez. Carles Pérez, buah. Carles Pérez o 2-3 salario... creo que saca. Debería sacar 2-3, pero... Porque ten caché Barça e algún tolo ponte 6-7 millóns, pero polo salario que ten, 3 un kilos. 2 creo que sacas. 3 En kilos. Turquía, Eu por ahí. creo que 3 kilos, pero bueno. Carles creo que Pérez parece carne de Fenerbahce, Galatasaray, Besiktas, por ahí. Ah, eso. bueno. Vale, ¿qué máis? Olympiacos. Que máis nos queda? Tadeo Allende. Tadeo Allende ainda non o Non vendemos, se non? vende. Non Eh? se vende. Non se No. vende e chega en inverno. Hasta inverno nada. Pero chega inverno tamén Luca de la Torre, pero me refiro que se vai contar. Pero digo, eu creo que sí que se vai a vender e que sí que se vai a vender a MLS. Ahora xa ten rollo ali con Messi e estas cosas e tal, non ten mal cartel, eu creo que se vai acabar vendendo. Non se vende. Faime caso. E despois creo que xa non nos queda ningún máis, creo arriba así algo de tal. Conclusión, Tadeo en tu vida. sacamos 14 kilos de todos estos paquetes. Esa está. No, con estas 14 cuentas kilos, está claro. algo máis hai que vender. Bueno, Iván Villar, non sei se... Iván Villar, ¿cuánto? 8. Segundo porteiro. Non se vende. Non se vende. Vamos a ver. Pero bueno, unha oferta por Starfield podría salir, un Óscar Mingueza pode Escoita, salir. se alguén paga 15 por Mingueza, se acaban esas contas. Eu vou decir, en inverno tiña dúbidas, agora sí. Más vendo o nivel que pode ofrecer Carreira. Javi Rueda que ven, Hugo Álvarez, que cos 15-20 millóns de Mingueza, atentos ao que vou decir, por favor, Marco Garcés, Marián e Ken Maneso Cotarro, se cos 15 millóns, 20 millóns de Mingueza mercas encima a Carlos Vicente que vai descender o Alavés co Chacho Coudet, É un porteiro. mercas a Carlos Vicente, É un porteiro, e xa está. O tema é, pero quero dicir, eu o que pois eu non entendo se queredes fichar a Carlos Vicente. Eu non o fichar, quero dicir, parece un bo xogador, parece un xogador moi traballador, que me gusta moito, pero que Peor do que eu pensaba. perfil dereito. Claro, Sí, pero perfil para que? dereito. Para que? O sea, Pero hai moitas creo que outras non. necesidades. Hai moitas necesidades. Leo Román. Pero bueno, Abonen. Leo Román, por exemplo. Abonen. Leo Román estaría ben. Carallo. Para mí, Pero no, eu sinceramente creo que o Celta na portería vai a fichar algún porteiro libre ou algo. E que vai a invertir en algún dianteiro ou algunha cousa Eu así. espero que Vou- fichara un porteiro vou top. botar 3 nomes libres. Vou botar 3 nomes libres con experiencia. Atención. Alex Meret, Walter Benítez e Livakovic. Hostia, o mítico Livakovic que sí que queda libre, sí. O mítico Livakovic. Non estaría mal un Livakovic, non estaría mal. Un xogador con experiencia e tal. O que Pero pasa é que que ata un o Ziles, problema é a tío, ficha. que- O problema é a ficha de Livakovic, é o problema. Pero bueno. É que Xa, estou, pero estou si farto de queres ver un libre equipos de rendimento, tipo que de repente aparece un Joan García ou aparece un eu que sei, tío.
algún destos que pasou polo É que- Sevilla de equipos medio balcánicos. Tal cual. O Celta, tío, nunca destaca polos porteiros. Non podemos fichar un matado destos que veña Cando do en estándar de outros, Lieja cando, xa un animal. cando en outros anos sí que destacaba, quer decir, acórdame de Caballero, do Truel, houve unha retaíla de porteros durante moitos anos que resultaron Cañizares, Pinto. tal, o sea, quer decir, Pinto, o sea, en plan, é que houve un montón de porteros que resultaron e parece que dunhos anos pa aquí parece que non acaba de ir a cousa como ten que ir, Dituro o sea, en plan, apareceu aí é un un dos pouco. no, pero Dituro parou penalti e se deu cosas así, pero despois tragou moitas tamén, era moi irregular, me parece a min. Quero facer un spoiler, non quero baixar o suflé de primeiro celtismo e tal, porque din 3 nombres libres, pero algo me me huele que o porteiro vai ser menos do que a xente espera e creo que o porteiro do Celta da tempada que ven queda dito aquí a día non sei Álvaro Fernández do Sevilla libre. Pensei que me iba a decir Mar Vidal ou algunha pedrada así. Non. Algo me di que o portero do Celta va a ser Álvaro Fernández. Escoita unha cousa, e outro Álvaro Valles, ese ten firmado con algún equipo? Sí, tiña un acordo co Betis. Betis. Sí. Bueno, sí, En o Betis. principio iba para aí, pero bueno. O Betis. Bueno, agora tamén vou resaltar aquí un momento e unhas cousiñas en plan, Óscar Mingueza é o xogador con máis valor de mercado da plantilla con 20 millóns. O seguinte é con 10 millóns Javi Rodríguez, síguelle Hugo Álvarez con 7 millóns e medio, Carles Tarfel e Fran Beltrán con 6 millóns e contamos tamén a Manu Sánchez que tuvo unha subida de valor últimamente porque lle había baixado moito o valor de mercado. Sorpréndeme que xa está aí Javi, Está facendo moi boa temporada no Alavés. Xa, pero creo que se sacan fácil. Xa, pero que o ano que fichamos o seu valor de mercado era de 8 millóns cando fichamos, de 8. E agora baixou a 6, pero que había baixado un pouco máis e agora subeu outra vez a esos 6 millóns. Bueno. E despois xa están William Sotelo por detrás e o Pablo Durán e por aí, casi todos andan en 3 millóns. Oye, di por aquí Madialevo, foi a súa proposta, facemos un lote e vendemos todo por 16 ou como? A min pareceme a mellor idea. Como se fora un paquete de 20, vai Sí, todo para ti. Totalmente. Reparte como sí. queiras, reparte como queiras. O como Club Irmão, Sí, eu moi fan, vou comprar a bufanda deles. Sí, señor. Bueno, amigos, que nos quedan os MVPs. O medalleiro. Os MVPs pues, veña, Mario Seijas, que estás aí animado, home, que xa deixaches o Netflix. Que empece Alfred, que empece Alex. Dios mío, Alfred. Ai, Dios mío, xa lle vi coa camiseta aí de Alfred, xa lle dixe, ai, que empece Alfred. Dalle, Alex. A ver, non o había pensado, sí que o teño máis ou menos meridianamente claro, pero os MVPs, que te axuden no chat, sabendo que vades decir, vou trocar un pouquiño. Para mí os MVPs... No, pero por que sabes que vou decir eu? Eu vou decir Mingueza. Porque sí, porque te coñezo. MVPs, Ileis Moriba e Iago Aspas. Suplentes os dous, pero para min estiveron sublimes os dous. Sí, para min, quero dicir, Ilais Moriba é un deles, eu doulle un dos MVPs a Ilais Moriba sin duda algunha, o partido foi espectacular desde que entrou. E outro, o 28. E outro? O 28, está claro. O 7. O outro, sinceramente, voulle dar a Marcos Alonso, yo dou, o MVP. Tamén. Era un dos un partido espectacular, super preciso, tirou a portería, aportou moito, porque creo que decir, estivemos moi ben en ataque, pero que levamos 0 goles atacando seguido en área rival, solo tiraron 4 veces. Foi un traballo de todo o equipo, pero que especialmente Marcos Alonso estivo corrixindo moitas cousas. Para min é o mellor xogador de temporada, e nun partido así doería, o sea, en plan, doime moito que en plan sempre miremos o tema de destacados, goles,
cousas bonitas, doulle un para Ilais e outro para Marcos Olmo. E ollo que daba asistencia no, no penalti, O sea, no penalti, no cartón vermello. Eso, un penalti con asistencia, ven ahí con Messi y Suárez. Bien, Pablo. Te veo Pues nítido. imagínate que subín a posta e dixen que era asistencia por un cartón vermello en contra. O sea, do equipo contrario. Eu merco o discurso de Mario. Teño que cambiar os MVPs. Sei que Iago Aspas vaime perdonar polo que din que prefiro unha conference con él que unha Champions sin él. Iago Aspas con ese comentario dubido moito que me pase facturas e non o poño nos MVPs. Os meus MVPs é o primeiro Joel Lago e logo Ilais Moriba. Para min o partido de Joel Lago na súa cuarta aparición en primeira división, o sea, Partidazo. Todo de acordo. Íbame a quedar con Joel Joel Lago Lago. e Ilais Moriba. Pois eran os meus, a verdad. Joel Lago e Ilais. E creo que tamén ese paso adiante de Ilais, como lle cantou a xente nada máis acabar o partido despois desa semana convulsa. Que desde esta canle deberíamos de condenar sempre o Xa non fai falta. racismo e a homofobia e todo iso, o sea, en plan, deberíamos de ser aquí os que en plan Os que lle cantemos, Ilais. Pero quero botar unha pregunta. Cantos telediarios abriron cos gritos racistas a Ilais? Ningún. Pero bueno, xa se sabe que, en fin. Apagaron as luces de alguna estatua así moi famosa polos insultos a Ilais? Aquí en Ourense, polo menos, non. Non. Vale. No, é por saber por si todos son igual de negros. Uns máis que outros, Algunos pero ainda son así mejor. máis cousas. Ainda así Claro, hai- Saliu alguén de defensa de Ilais? Saliu alguén con camiseta branca defendendo a Ilais? Correcto. A pregunta é- A Tanto pregunta é, Rebundo como Vinicius, pues, por que con Mario Ilais non? Seixas estaba vendo durante o programa o documental de Netflix de Ilais. Iglesias, Alonso e Aspas, e por aquí Antonio Pérez dos seus MPs. Borja Iglesias deixámolo fora. Bueno, xa chegou outro día. Damos yo MVP do outro día, xa está. Borja é que obviamente no partido contra o Barça houvésemos no partido contra o Barça o MVP clarísimamente era Borja, pero de calle. Foi unha pena, pois non fixemos programa así con todo ese tema, pero vamos, sería sin duda o MVP. O sea. A ver, que a xente nos comentarios nos deixe os seus MVPs e os seus pufos. Está a xente dormida xa seguramente un xoves a estas horas a santo de que hai aquí falando da conference de non sei quanto do negro que é Ilais. Pufos. A ver, hai un unánime. Penso. Sí, eu creo que sí. É que unha desesperación, tío. Pero quero dicir, pero que hai un e creo que só hai un. Para mí. Pero que hai un que fai por dous. Pero hai que mollarse. Para min Mingueza, o sea, é o que digo, para min é o pufo porque en plan en ataque máis ou menos, pero en defensa horrible, polo nivel que podía dar encima nun partido que se lle podía dar moitísimo mellor, porque quer decir, que destacaron todos, o sea, quer decir, en ataque, en todo o que aportaron iso. Non sei, pero para min probablemente foi o peor do equipo. Sí, É o mismo que quero dicir que no partido contra o Barça houvese yo dado a Guaita, que creo que podía haber feito moito máis nalgún gol, etcétera. Pero bueno, creo que só hai, para min, neste partido en concreto, só hai un, que é Mingueza. O resto creo que están a un nivel todos moi semellantes e uns escalós moi por riba. O resto non, para min non hai pufo ningún. Sacas outro. É unha pena, porque de verdad, Sí. verdad que un xogador dese calibre non o entendo. É casi un xogadorazo. Sempre se queda no casi. Casi chega, casi dá un pase bo, casi manda o centro a cabeza. Unha pena. Sacas outro, Alex. Espero que non estés pensando en ningún ourensán que deu unha asistencia, por suposto. Non, para mí pufos Javi Rodríguez porque só xogou 15 minutos, non pudo facer máis. E non meteu un gol. Vamos a
E non meteu un gol, ¿no? En 15 minutos, pufazo. Eso. Javi Rodríguez por poñer uno porque o equipo estivo a un nivel alto. E o segundo, creo que está claro, Guaita polo pouco traballo que tivo. Pois igual, porque realmente A ver, foi eu de difícil. Mingueza sinto o sea, é unha moi boa persoa. Descoñezo. Sí que é certo que creo que tivo momentos pois máis baixos anímicamente o ano pasado por temas que le ocurreron e tal. Es que desespérame moito en unos partidos, o sea, desespereime moito con Mingueza pero logo vi unha xogada na segunda mitade no que pone un centro mal, escoitáronse certos asubíos, poucos, moi poucos, pero escoitáronse e vi a Mingueza aí coa cabeza caída e tal, e non quero que Mingueza baixe a cabeza, o que pasa que joder, sí que hai xogadores que costalle ter esa agresividade, estar metido todo o rato no partido. Creo que o problema de Mingueza, futbolístico non é, porque é moi bo, é mental. Non sei como traballar eso, porque parece que cando fai mal le doe, sabes? O sea, non é o típico media punta que pasa de todo e corre ti e tal. Pero a ver. Me costa darle o pufo porque ya vi moitos pufos a Mingueza e non quero seguir machacando cando a xente se tira en riba de alguén, soy o primeiro defensor. Sou así, é a miña naturaleza, por eso a miña cruzada contra todos con Bamba e tal. E non quero facer leña do árbore caído pero o que non se Javi Rodríguez. O que non se pode facer é ter unha falta de intensidade e de concentración e demais en todo o partido, porque quero dicir, pode ser un xogador que eu non lle estou dicindo, quero dicir, eu sei que ten talento, pero non lle estou facendo que pida milagros, pero polo menos que esa camiseta que saia dali como ten sudada como ten que salir e con intensidade como ten que salir, porque aparte xoga nunha posición que é de carrileiro donde Hugo Álvarez, que leva tanto sin xogar, estivo baixando e peleando e meténdose e levando trompadas, e esa é a actitud que lle pido. Nada máis, o sea, que non lle pido outra cousa. Para min, o problema non é solo o tema de que eu entendo que a mellor psicolóxicamente non pode estar ben, e se está, pois, mira, eu son o primeiro que en saúde mental, o sea, a muerte con el. Pero non ten que ver unha cousa con outra, o sea, tens que ser consecuente, tens que ser traballador, e para mí o que lle está faltando a Mingueza é ese punto de intensidade, porque unha vez que pille ese ritmo ese tal, o talento sobralle, joder, o talento sobralle. Entonces o único que ten que facer é poñerlle máis intensidade máis tal, porque é do que nos queixamos. Eu non me queixo de outra cousa, se non lle salen ben as cousas, pero vexo con moita intensidade, saco o sombreiro e punto, o sea, é que non hai máis, pero que eso é pero iso é o que fan os rapaces da canteira, e hainos con máis e con menos talento, pero todos sudan a puta camiseta. Non hai un, quero dicir, ata Carlos outro día cando fallou, iba aos choques e facía e tal, e vai e intenta. Despois caga, e sí, pero que o último partido, pois sí que iba de outra maneira e fixo un gran partido. Entón, pero que eu tamén creo que vai na súa natureza de estar empanado. É que Mingueza é un tipo tan particular. Pois, me cago en diablo, que eu que sei. Que lle den, eu que sei. Que lle den un Red Bull, eu que sei, antes de... que lle den un deses que che deron a ti, a ver se tamén se encende. Hai unha ginebra limón aí antes de... Que vaya o Revi e que arranque. Oye, antes de nada, que nos está falando por aquí... Mima. Nos está comentando por aquí Madialevo como están as cousas por Sevilla. Estuve vendo aquí un vídeo. Señor Alfonso, non me quero acordar de ti outra vez. Pero reflexiona, reflexiona, Alfonso, reflexiona. A xente esperando os xogadores do Sevilla no aeropuerto. Pero a berros. Para darlles caña, de malas. Boa, de moi malas, berrando aí. Pois. No sei. Hostia, pero hai xente, Tu muerto, non sei que. Tirándolle papeles. Ai, mamá. Pois... Hostia, cuidado con amigo. Pon os billetes encima da mesa, que o sustituto vai costar 7 millóns. Marián. Cuidado as imaxes estas gordas,
Joder, Buah, pero buah, tampouco está a cousa tan Sí, mal, pues non? vaya cabeza, ¿eh? Non, de feito fixeron bo partido. O sea, quedáronse con 10 na primeira parte, expulsaron a Luque Bacchio, eu vi no resumen, polo que din non vi o partido, pero polo que din fixeron moi bo partido, competiron moi ben e estiveron a piques de sacar algo. Con 10 todo o partido, non sei. Están a Pero a ver, 5 o sea, puntos. Pobre Sí, Caparrós. a ver, é un 0 contra Osasuna que non é calquer equipo. O sea, en plan, é nos hablar. Di é por nos aquí a dar, María nos a dar. Lego. Próxima xornada Sevilla, Leganés e despois Balaídos. Claro, claro. Teno complicado. O Sevilla ganámoslle, pero quero dicir, o Sevilla ten uns enfrentamentos aí. Ten Leganés tamén ten Las Palmas, o sea, que ten uns duelos directos aí que como anden bailando. Están a 5 puntos, hai que decir, Ollo, do descenso, pero Joder, macho, que imágenes, Bueno, eu que sei. Cousas veredes. Que tranquilos estamos aquí. eu sinceramente tamén non entendo este tipo de xente que todo soluciona con violencia. O sea, podes ter as túas opinións, podes falarlle Pero non vayas a un xogador ou eso, a pero un insultar ali aeropuerto ali a liar e a tal, pareceme xa en plan, tirar non sei. cousas. Bueno. Pareceme que, non sei, de ter que voltar ao colexio, porque outra cousa non é. Eu podo estar enfadado e podo mostrar os meus descontentos con algún xogador do Celta, como estou facendo ahora con Mingueza, que creo que necesita, pero jamás se me ocurriría chamarlle nada, nin ir increpalo, senón, pues, todo o contrario, ao mellor animalo para ver se pode recuperar o seu nivel ou non sei. Eu nestas cousas acórdome daqueles anos do celtismo recibindo o equipo para salvarse, acórdome da Bermejiña, e a verdade é que estou un pouco nese aspecto, sí que aparte somos bastante criticóns, pero nese aspecto sí que estou orgulloso do celtismo porque nos momentos así máis difíciles houbo recibimentos e cousas para sacar o equipo adiante. E eso sí que a verdade é que sí que o Ricardo, o sea, gardo con moito cariño porque eu estive en moitos momentos difíciles do Celta e a verdade é que sí que reaccionou ben a xente. Bueno, en fin, que teñan sorte en Sevilla, que teñamos sorte tamén, que falta vai facer para este. En resumo, son os 4 tontos de sempre. Aos que Sí. habería que educalos e igual en vez de un campo de fútbol ten que ir a un gimnasio a facer algún tipo de arte marcial, que iso tamén educa, porque a xente pensa que a xente que podemos facer deportes de contacto somos violentos e todo o contrario. Na rúa, se non sacas de quicio demasiado a ninguén, pois Alex, desde logo que aprendes a non, é controlar un tío moito. tranquilo. Non, eu teño a boca suelta, cando me buscan a boca, pois eu a en contra, non entendes? Pero sabes canto fai que non salto físicamente sobre alguén? Fai anos xa. Pero por qué? Porque eu aprendo a ver, se o gañan, non somos monsitas da caridade, pero digo que non facemos estos ridículos de por tonterías como esta, sabes? Con tonterías como esta, ir en plan con camisetas negras e tal, e todos aí de 30 en 30 facendo o ridículo, porque para min eso é facer o ridículo. Igual que todos os ultras dos equipos, facer o ridículo, pegarte por un porque ten outro escudo. Me entende? Que eso o ano pasado, que sí, que falamos do celtismo, sí, pero tontos hai en todos sitios, en todas as cidades e todas as o ano pasado no partido do Fortuna contra o Coruña había un rapaz, pero un rapaz tranquilo na porta 12 do Coruña coa camiseta do Coruña, tranquilo, co móvil, agardando a alguén, porque díxome que logo falei con el, estaba agardando a un amigo do Celta, simplemente viron o partido en mancadas distintas, os ultras que salían do fondo, turco, non sei que, escupiendo, tirándole cosas a un rapaz que estaba cagao, pero totalmente cagao. Rapaz de 18, 19 anos, cagao. Tiven que meterme eso, eu, por moito antideportivista que sexa e así, pero es que hai cosas que non son de recibo. Sabes? Tiven que meterme eso, que se metan no seu, cállate la puta boca, tira por tu camino e tal. Tiven que meter, darme igual, sabes? O sea, eran todos os que salían de marcador baixo, non sei quen era, xente que respeta, xente que non, pero es que non podemos estar con esas que para mí é a facer o ridículo. A min molestame moito iso de que con 20 persoas detrás túa eres moi valente e logo igual si vas solo pois non eres tan valente.
Igual se pillas a Badé pola rúa, pois igual non le dices nada. Ahora le tiras papelitos a Badé, e se pillas a Badé pola rúa, pois igual quedaste callado, si vas ti solo, sabes? Entón, non sei, Eu sabes? desde logo. Eu desde logo. Bueno, en fin, vamos a deixarnos de Badese de historias. Vamos a ir rañala por aí adiante, que mañá hai que madrugar. E agora parón outra vez. Joder, que pesado se fan, macho. Que pesado. Deberíamos facer directo de algunha atrapallada o domingo. Xa fixemos de todo. A min me debes un programa co Fortuna, É verdad, é verdad. Pois igual sería bon momento para que Mario Seijas tire de contactos e montamos aquí algo de Fortuna. Non E sei. as Celtas xoganse o ascenso este domingo, que non podo ir a ver por lo traballo. Porque o Coruso tamén xoga ás 12 e estamos obligados a ir porque é o derradeiro partido no Vao e tengo que ir ao Vao cando eu xa tiña os planes para ir a Madro a apoiar as Celtas, pero non podo. Hombre, Os no, dous o Coruxo partidos, tal os como dous- está. Mira que o ano que ven, si Xa. se salva o Coruxo e hai un Coruxo Unión Deportivo Ourense e aparece ali Iso. o señor Alexandre. Bueno. Todos Imagínate, andan... como ilustrador do Coruso, E Cuidado, mando a Udo de volta a terceira ref. cuidado. Bueno, cuidado. Menos bromas que Ourense. Menos bromas que Ourense. Son moito da Udo. Que hai moito que decir ainda. Hai moito que decir. Bueno, amigos, que nos vamos, que un saúdo desde aquí a Denis Suárez por esa camiseta. E pouco máis. E Autos Mapi, por suposto. Parecía moi contento ao remate do partido, No. E tivo, non sei se vistes, tivo unhas palabras con Claudio, eu non sei quen le dixo a quen. Eu xa dise nun programa que casi Pablo me insulta, pero non chegaste a iso, por pouco consigo. Pero eu xa dixen que nunca foi... A ver, foi moi de Denis antes de chegar ao Celta, pero para mí no paso de Denis polo Celta decepcionoume moito polas altas expectativas que tiña, pero teño que recoñecer que Xogador. Denis no sistema Claudio nesa media vai como anillo ao dedo, tamén. Eu tirei por aí un pouco ao acabar o partido. Tirei aí un pouco de... Sí, pero tes a Sotelo, a Damián, a Beltrana, ¿dónde o metes? A resposta foi un pouco por aí. Foi un pouco por aí tamén. Bueno, Alex, querido, vai descansar, que mañá as túas fillas te van despertar de boa mañá para ver os goles do Celta 2012-2013. Levántome, logo a muller lleva as fillas ao colexio, eu madrugo máis, pero pola tarde sí, os goles estamos pola tempada 99-2000 xa. A última que Empezando que temos desde o un 1923, imagínate. No, empezamos en 90-91. E tal, e facemos porra, tipo aí aparecen nos vídeos de YouTube de Adrián Alvarellos para que non conozca a historia do Celta, pois está ben, así coñeces xogadores así. E Alison ve o seu canal e mira, cando ti eras cativo non sei que. E agora estamos a verlo todos xuntos e facemos porras, tipo Celta 3, Racing 0, quen marca non sei que. Pois a muller dice unos nomes e outros, as fillas outros, a ver quen gaña, sabes? O sea, apuntamos os acertos e ao final de tempada o que gañe pois ten premio. Estamos por iso. Mañá toca 99-2000. Pero esta canle é histórica, Hostia, eu non contaba que houbera unha canle que tuvera un vídeo chamado Top 10 asistencias de Crondelli no Celta. Cual? Adrián Alvarellos, dices? Sí. Ten moitas cousas. Qué crack, sí señor. Ahí está. Joder. Pues esto xa é curro, Sí, moito. E en cambio... Imagínate recolectados todos os goles do Celta dende o 90. O sea, os 52 goles de Nolito no Celta. Os 30 goles de Revivo no Celta. Bueno. Que grande. Que grande, sí, señora. Deberías de colgar a enlace aí debaixo para que a xente o te iso. A ver, vou enseñar o nome do tío que sale aquí arriba.
A ver, Adrián Alvarellos. aí está. Adrián Alvarellos, Historia do Celta. Como se comparte isto? O puto Adri 27. youtube.com o puto Adri 27. Bueno, aí está. Oye, voume suscribir a este tío, Sí, Sí, eu señor. suscribime xa, sí. Sí, señor. Grande O que Adrián. te vaya a aprender Alison, ¿eh? Es Sí, todo por señor. un comentario de Alison. Sí, señor, macho. Cuánto aprendo. Tes toda a razón do mundo. Toda a Voy razón. ela a que descubriu o Calde. Sí, señor. Pois Hai que eu invitar a vou Adrián Alvarellos. eu voume ir dormir cos 30 goles de Gustavo López no Celta. Sí, señor. Sí, señor. Eh, Da gusto. acordaste o que dineu antes do partido das miñas... como se di? As camisetas, acábala. Sí, as miñas supersticións. Aí está, eso. Que íbamos toda a familia co 10 de Iago Aspas, porque levábamos 9 victorias en Balaídos e tocaba 10. Pois adivina cal é o próximo número que vou levar a Balaídos? Vamos, Pione. Vamos, Número Pione. 11 aí estás. Vamos, Pione. Eu vou Gustavo coa López, de Gustavo López. Gustavo coa López. de Gustavo, a que levabas ti no partido, isa da Sí, sí. França, pero co nome de Gustavo, Pero Gustavo. a miña muller vai ir coa de UEFA Europa League con Piones isto. Eh, Moi ben, Pablo, moi ben. Oye. Vamos, Pione. Vamos, Pione. Sí, señor. Sí, señor. Pero toca esa para Balaídos, o ano Eso é. o partido que ven. Eso é. Gustavo e Pione. Mario Seijas, non sei se tú irás con algunha camiseta o día aquel, se te tocará Lebowski ou si que, pero por aquí andaremos tamén próximamente. Pois sí, bueno, a ver si a próxima vez que nos vexamos por aquí, bueno, se fai algo o domingo, pois veremos. Eu espero estar de espectador aí falando, pero bueno, igual algunha sorpresa, habrá que falar con esos contactos a ver si se queren pasar ou eso, a falar de Fortuna. Seguro que sí. Además, Se non, para a seguinte, espero que sexa xa con un punto no casilleiro sacado do Bernabéu Polo menos. e todavía que euforia máis alta de poder ir ao Sí, señor. Sí, señor. Dito e feito, xo verás. Bueno, amigos, vamos dormir a mona, que xa non chegou abondo. Eu levo unha semana que isto de morrer. Así que nada, vémonos. Pasa de boa noite. podo facer un último comentario, Pablo? Por favor. Insisto. Estou lendo o chat, vou ser rápido que veo a Mario con soño. Estou lendo o chat e eu espero, agardo que o ano que ven en maio haxa xente do Celta que cando gañemos a Conference non celebre nada. Estou lendo o chat, teño a matrícula cosida, eu son moito de sacar capturas e agardo que en maio do ano que ven, en maio, non haxa ninguén en Plaza América, en tal, imos, nadie reserve, que nadie me quite o billete a Estambul ou a donde haxa que ir, porque eu agardo que non celebren nada. A pena é que aquí non pase como no chiringuito que casi se matan, di María Levo. É o que nos pasa, engancharnos co público incluso. Bueno, amigos. Bueno, un saludo grande a Madia Levo, que sempre está aí apoiándonos a Grande María Levo. Que o vin na grela, no ascenso da UD. Grande María Aos Levo. compañeiros que creen que a Conference non está a altura do Celta tamén, saúdos e boas noites. E Adrián Alvarellos tamén. Boa noite. Chao, chao. Chao. Bueno, amigos, pues despedimos. Espectacular. Mira que dimos voltas hoxe. Mañá si minuto este directo vou morrer, digo. Pero eu onde empeza o postpartido, onde empeza o debate Conference Europa League, onde empeza a borrachera, non sei. Bueno, voume dormir, amigos. Voume dormir porque unha semana moi longa. Unha semana moi longa. Grazas a todos, grazas aos queridos do diferido, por suposto. Grazas a Autos Mapi, o voso sitio de confianza para comprar ou incluso vender o teu coche. Só sabedes. No, está aí de adorno, sí. De adorno, hostias. O día que precisedes, mira que eu levei un golpe con un piano co coche e agora está arreglado, pero non me tira ben o aire acondicionado, Non me tira ben. Agora que me empeza a apretar o calor, Autos Mapi non sei se vai ter que ser a solución. Xa veremos. Bueno, amigos, apertas a todos.
meus queridos amigos do diferido, entre os cuales me gustaría que estuviera Rick Pepinillo despois de Velo e Rouchi. Vémonos. Apertas a todos. E quero que deixedes unha mensaxe para o de Ourense. Como valorades? No. Como valorades, no. Atención. Vamos a falar claro. Porque aquí vimos a falar claro, xa o sabedes. Aí está. Que felicite María Mouriño e non felicite esta xente. Parabéns a toda a familia do Ourense e do Pontevedra polos seus respectivos ascensos. Unha merecida recompensa do esforzo, traballo e talento que demostrastes ao longo de toda a tempada. Para nós sempre é un orgullo celebrar os éxitos do deporte galego. E aí estaba eu, cunha cerveza na man, dicindo: grazas por facer máis grande o fútbol galego e o seu compromiso coa nosa identidade. Grande Marián. Amigos, nos vemos. Forza UD, Forza Celta, vamos a segunda red e vamos a Europa League. Xa o veredes. Inda que Mario Seijas poña un Netflix. Vamos a Europa League, xa veredes. Chao.